Hola, probando 1, 2, 3. Boa tarde a todos e todas, e mellor que estamos todos e todas, os que vos estar, claro, pois comenzamos o pleno extraordinario deste mes de xuño. Digo extraordinario, ordinario, perdón. O calor é que ten esas cousas. Comezo de novo. Boa tarde a todos e todas, dado que estamos todos e todas, damos comezo a este pleno ordinario do mes de xuño. Así que, benvidos e benvidas. Comenzamos co primeiro punto, evidentemente, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Algunha cuestión que comentar sobre este acta? Non, ou sí? Non? Sí. Bueno, grazas, alcalde. Boa tarde a todas e a todas. Vamos a ver na acta do pleno ordinario do 4 de maio, na súa transcripción no expediente 2881, que era a proposta do grupo de goberno sobre a modificación das bases de execución do orzamento, solicitouse a retirada do punto da orde do día e na transcripción que se realiza no reconto da votación pon que os dous concelleiros do Bloque Nacionalista Galego votaron a favor da retirada. É que xa estivo o compañeiro do Partido Galego. Non sei se os membros do BNG e o do Partido Galego coinciden en que non foi así, senón que os compañeiros do Bloque Nacionalista abstivéronse nesa solicitud de retirada dese punto da orde do día e o compañeiro do Partido Galego foi o que votou a favor. Estivemos, despois votamos en contra, creo que foi a votación, pero na ausencia como tal, o bloque estivo, sí. Iso que mirei acta, pero a verdade que non... Eso é fácil de comprobar porque Sí, está na videoacta e está revisado ao o vídeo, si que sigue na transcripción figura tal e como acabo de dicir sendo incorrecto. Entón solicitamos que se emenda a acta. Grazas. Algunha cuestión máis? Bueno, que non é con respecto a acta, perdón, era unha cuestión de orden, se podo facer no remate da aprobación da acta. Sí. Sí. Bueno, pois, pero primeiro aprobar acta, despois... Non hai ningunha outra cuestión? Non. Votos a favor da acta, entón, con esa salvedade, queda aprobada. Diga, entón, señor Serafín. Nada, boas tardes. Boas tardes a todas e a todos. É unha cuestión de orde, se me permite, pois aprobar ou traer agora a pleno unha moción pola vía de urxencia, unha moción que condea o asalto ilegal de Israel á flotilla humanitaria de Sumo Global que se produciu o pasado 18 de maio. E, bueno, acredito a súa urxencia porque pasado este mes e metido no mes de xullo ou agosto, pois é posible que estemos con bombardeos en Cuba ou en non sei en donde. Entón, é dicir, porque a situación de belicismo e esta cuestión ao respecto do Estado sionista de Israel é algo que non ten xa sentido a estas alturas e, entón, polo tanto, si se me permite presentar a moción e se aproba a súa urxencia. Recordar que cando se falou no seu día de presentar mocións de urxencia decidíramos, creo que fora así, de aceptalas. Polo tanto, o Goberno está a favor de aceptala. Non sei que opinan os demais grupos políticos. Don Ramón.
Boa tarde, en principio. Nós non podemos aprobar esta urxencia porque, bueno, si queren presentala como urxencia para debatir, bueno, pues, tampouco é que nos vayamos a poñer, pero si fose algo determinante do Concello ou da provincia ou de Galiza, pois, pero bueno, por cuestións deste tipo, pois podíamos traer do mundo inteiro. Bueno, alargaríamos este pleno, alargaríamolo pois non sei cuántas horas, porque se cada un traemos unha moción de urxencia e todos aceptamos, porque se se acepta hai un debate, non? Hai os turnos todos de intervención. Bueno, nos non nos vamos a opoñer, vámonos a abster o que decidan os restos dos partidos. Moitas gracias. Sí, nós estamos a favor da ausencia. Partido Popular. Nosotros, perdón que esto se conecta. Buenas tardes a todos, que primeramente ni dije buenas tardes. A ver, entendemos que no es una moción de urgencia, no es competencia, entiendo, de este plenario, pero bueno, lo que acate la mayoría, pues el Partido Popular, lógicamente, si ya el grupo de gobierno dijo eso, y ustedes también, pues lógicamente lo que no vemos la urgencia en esa moción, pero si hay que debatirla, pues se debate y no nos abstendremos. Volvo a reiterar o que dixen antes, si que no seu momento se falara, creo que entre diversos grupos, non lembro si por unanimidade ou non, de que sí que se aceptarían, creo que fora así. Sí, por favor. Eu non estou en contra, pero sí que é certo que aínda sendo presentada a urxencia, calquer tipo de moción debería ser presentada con mínimo de un ratiño de antelación para poder coñecer o seu contido, porque agora vamos a debatir sobre algo que descoñecemos por completo. A votación, ao final, sí. Entón, votaríamos a urxencia final e debatirse, por suposto, ao final. Pois ben, en visto esta consideración do Bloque Nacionalista, pasamos ao segundo punto, que é o expediente 3807 do 2026, moción do PSDG-PSOE para efectuar melloras en diferentes viais e rúas do termo municipal para incrementar a mobilidade e a accesibilidade e promover o reequilibrio territorial. Ten a palabra a súa voceira. Ten 5 minutos na primeira intervención. Boas tardes a todas e a todos que antes non o dixen. Pois ben, unha das principais preocupacións da veciñanza, por suposto, dos representantes e das representantes políticos son as melloras nos viais, rúas, camiños, calexóns e todos aqueles espazos públicos polo que transita non son vehículos, sino tamén viandantes. As melloras na mobilidade e na accesibilidade, así como a renovación e reforma progresiva de viais, debería ser unha constante, así como traballar dende o Goberno municipal con criterios de planificación e reequilibrio territorial. Por as razóns expostas, o Grupo Municipal do PSDG, á vista das necesidades detectadas nos diferentes núcleos de poboación e atendendo ás peticións veciñais plantexadas, enumeramos nesta moción unha serie de intervencións que redundarían na calidade de vida da veciñanza. Estas intervencións son concretas, poderían ser outras, evidentemente, pero, bueno, xa imagino que no debate deste asunto xa entraremos máis en profundidade. Con estas propostas, o que se pretende é definir un plan de melloras progresivas utilizando como fonte de financiamento, entre outros, os fondos procedentes de outras administracións, como poden ser o Plan Cooperou, ou tamén os plans do Agader, ou con fondos de investimentos reais que se aumentaron no último ano bastante. A maioría das melloras consisten na rexeneración dos firmes en diferentes puntos do término municipal, nalgúns casos como a Rúa Sedra, Milladoiro, na Finca Fierro ou na Chaira, as rexeneracións do firme afectan os viales cunha alta densidade de tráfico, onde é precisa unha intervención que redunde tamén na humanización e na sostenibilidade destes lugares de tránsito utilizados tamén
polos peóns. Outras intervencións propostas, como no caso da Rúa de Prado, Buleiro ou Lous Abuz, do que se trata de continuar coa liña de embelecemento de viais ubicados en zonas de protección patrimonial, utilizando fórmulas de melloras na pavimentación, mesturando materiais como formigón desactivado, formigón raiado, combinados con adoquinado nos extremos. A iniciativa do Grupo Municipal Socialista aspira a ser unha aportación construtiva efectuada co obxecto de mellorar a mobilidade e a accesibilidade da veciñanza ao mesmo tempo que se promove o reequilibrio territorial dos diferentes lugares do concello. Polo cal, propoñemos que se leven a cabo intervencións en diferentes viais municipais. Reforma do firme na Rúa Buleiro en Loiro, utilizando fórmulas acaídas cos plantexamentos que propón a Dirección Xeral de Patrimonio por atoparse en zonas de protección. Mellora de pavimentación na Rúa de Abaixo en Ventraces, utilizando fórmulas de embelecemento propias de zonas antigas. Regeneración do firme na Rúa de Prado en Sobrado, con procedementos como o formigón desactivado e coa homoxeneización do pavimento e dos elementos de servizos públicos que redunden no embelecemento da zona e na accesibilidade dos e das transeúntes. Outra das intervencións sería na Rúa Elois Abuz, nas rúas Elois Abuz e Cruz da Oliveira en Barbadas para favorecer a homoxeneización do firme e a adecuación estética coas vivendas do entorno. Outra sería a mellora do mobiliario no parque infantil e de base do mesmo, así como a humanización e embelecemento do entorno da fonte do pobo de Pontón. Tamén se propón nesta iniciativa a reforma e mellora da capa de rodadura da Rúa Nova Milladoiro nas Lamas. Así como na finca Fierro, propoñemos varias intervencións na Rúa Milladoiro, na esplanada tras Milladoiro e na Rúa da Edra. Propoñemos, ademais, a sustitución da capa de rodadura na Rúa da Chaira entre a Glorieta de Piñor e o cruce de San Bieito en Parada, a mellora do firme da Rúa Requeixo en Piñor utilizando fórmulas acaídas en zonas antigas como o formigón desactivado. En Santa Uxía propoñemos a regeneración do firme na Rúa Luís Padrón, ubicada tamén nunha zona de protección de patrimonio, polo que consideramos que se debería utilizar materiais de pavimentación acordes con zonas de protección patrimonial. E, por último, reforma integral do vial que comunica a Valenzá coa Nacional 540 dende a zona do campo de fútbol dos Carrís, que é unha zona moi utilizada para todas aquelas persoas que utilizan a A52 para acudir aos seus traballos ou para incluso realizar viaxes. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra o señor Ramón Padrón. Moitas gracias. Nada, decir que, bueno, un dos nosos fins polos que estamos aquí é que o Concello traballe sobre todo na mellora dos servicios básicos que dependen, que son competencia exclusivamente do Concello. Por lo tanto, todas estas intervencións son necesarias no Concello. Nós temos máis que incluso lle trasladamos a vostede cando era responsable da área de infraestructuras e de viais. Bueno, vamos a aprobalas. Temos algunhas máis, pero bueno, que incluiríamos aquí, pero bueno, isto é unha moción que supoño que o Goberno tamén non ten porque son, creo que concordamos todos en que son primordiais. Hai outras tamén que vostede, xa digo, é coñecedora. Non as vamos a dicir para non meter máis cousas, pero bueno, o Goberno é coñecedor. Vamos sempre a apoiar a que se traballe para mellorar os viais, a limpeza, o lixo, o saneamento, o abastecemento de augas, a luz pública, porque eso é o primeiro traballo que ten que executar o Concello en óptimas condicións para os cidadáns, sexa este goberno, os que veñan, os anteriores. Nada máis, moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra o señor Serafín. O don Serafín. Sí, ben, desde o BNG concordamos coas propostas que se incluyen nos acordos da moción do Grupo Socialista, aínda que desde o BNG sempre defendemos que estas iniciativas deberán ir englobadas nun plan plurianual de obras que contemplen partidas orzamentales de distintos anos e contemplen tamén subvencións de distintas administracións, para que ao longo dese mandato, efectivamente, podamos ir concretando paso a paso, ano a ano, as distintas obras que realmente poñan a Barbadas en primeira línea e resolvan esas cuestións máis fundamentais vinculadas, neste caso, ao tránsito viario, como pode ser a reforma dos distintos viais de comunicación entre as parroquias. Bueno, se imos xa ao concreto dos acordos da moción, nada que dicir ao respecto da idoneidade das melloras que se propoñen nos viais reseñados.
seguro que nós teríamos efectivamente, como dio o portavoz do Partido Galego, outras a propor. Nós, por exemplo, trouxemos iniciativas ao longo deste mandato nos últimos meses, tamén vinculadas pois a mellora de determinadas cuestións que vou reseñar 7 ou 8. Non, con isto non pretendo emendar a moción do PSOE, vale, a moción do PSOE o BNG vai aprobala, pero sí que vamos a incluir determinadas propostas que, baixo o noso criterio, tamén puderan estar incluídas en esta moción, non na moción, evidentemente, pero sí en ese plan plurianual que realmente pois lle dera sentido a mellora da mobilidade e da accesibilidade no Concello de Barbadás. Unha delas pois, poden ser melloras nun regueiro de pluviais que hai na Cal, que xa o metemos por escrito en varias ocasións, un regueiro que había históricamente no barrio da Cal en Barbadás e que desde que se fixo a autovía 52, o que sucede que a gran maioría das pluviais pois que se conducen se cara ese propio regato, que fai que aneguen por zonas que no seu día eran zonas de cultivo, aneguen depósitos que algún día eran depósitos de auga, etc. E, de momento, é dicir, non é unha obra para facer o Concello, é unha obra para exixirlle a Fomento, pero que deberá estar en ese teórico plan plurianual que melloraría, lóxicamente, pois as condicións dese barrio, non? Señalizacións verticais en moitos lugares, é dicir, aquí vou reseñar 3-4, pero hai cantidade de cruces, de cruzamentos que os viais, as señalizacións verticais non existen ou están con déficit de señalización, como pode ser a Rúa da Viña, a Rúa do Barro, o Camiño das Antoniñas, a Rúa da Navariza, xa digo, e como este hai moitos lugares. Asfaltado dun treito da Rúa da Viña, como xa registramos tamén no seu momento. Mellora dun vial paralelo ao autovía 52 nas Lamas, que xa en algún momento se fixeran obras de melloras non de gran calado, pero sí que efectivamente pois, asentando distintos materiais, unha pista de Sábrego pois, se pode mellorar e se pode adecentar para o tránsito viario. Hoxe estaba chea de fochancas respecto ao mes de xaneiro, que foi cando nos registráramos esta cuestión. De acordo, remate na segunda intervención. Grazas a vos. Grazas. Ten a palabra a voceira ou vocero do Partido Popular, tamén 3 minutos. Señora Morenza, resulta cuanto menos sorprendente. Sí. Repito. Señora Morenza, resulta cuanto menos sorprendente escuchar hoy hablar de planificación, reequilibrio territorial y gestión eficiente a quien fue durante tantos años teniente de alcalde y responsable directa del área de obras de este concello. Porque si algo sufrió Barbadás durante todos estos años fue precisamente la falta absoluta de planificación. No existía una programación anual de obras, no había prioridades claras, ni organización, ni coordinación real entre las necesidades de los distintos núcleos del municipio. Se gobernaba a base de improvisación continua y de decisiones tomadas sobre la marcha. Y esto no lo dice solamente el Partido Popular, lo sabe perfectamente todo el concello. Durante años las decisiones municipales se tomaban a golpe de WhatsApp, sin planificación seria, sin control y sin una estrategia de futuro para Barbadás. ¿Cuántas veces desde el Partido Popular se les pidió un plan plurianual de obras? ¿Cuántas veces se le reclamó una hoja de ruta clara, criterios técnicos y prioridades definidas para los distintos pueblos y barrios del municipio? Y nunca lo han hecho. El resultado de esta forma de gobernar fue evidente. Proyectos guardados en cajones durante muchos años, actuaciones anunciadas a bombo y platillo que jamás se ejecutaron, obras sin continuidad y vecinos esperando eternamente por soluciones que ustedes prometían una y otra vez. Y todo esto a costa de dinero de los vecinos de Barbadás, porque la falta de planificación también tiene un coste económico. Cuando no existe organización, cuando no hay un control, cuando se gobierna desde la improvisación, quien acaba pagando las consecuencias es siempre los vecinos de Barbadás. Ahora presentan esta moción como si acabasen de descubrir las necesidades del municipio y en la realidad es que muchas de las actuaciones que ellos enumeran llevan años sin hacerse precisamente por falta de gestión, que ustedes dicen que las tenían ya previstas. Cuando tenían responsables directas de gobierno no se hicieron y llevan unos cuantos años al mando de la tenencia de alcaldía y usted en concreto de la dirección de obras.
Es muy fácil venir ahora a hacer una lista de calles, caminos y viales pendientes. Lo difícil era gestionarlos cuando ustedes tenían el poder y los recursos para hacerlo. Y ahí fue donde fallaron. Y lo digo al Grupo Socialista en conjunto. Porque gobernar no es presentar mociones llenas de titulares. Gobernar es planificar, priorizar, ejecutar y rendir cuentas. Y durante demasiados años Barbadas sufrió una política municipal basada en la improvisación constante y en la ausencia total de organización. Los vecinos están cansados de promesas y de anuncios que nunca llegan a materializarse. Quieren hechos, quieren gestión seria y quieren un concello que trabaje con rigor, responsabilidad y planificación real. Por eso, antes de venir aquí a dar lecciones de gestión municipal, quizá deberían haber hecho un ejercicio de autocrítica que están haciendo en diversos... Ten que ir rematando. Sí, ya termino, señor alcalde. Y explicar por qué muchas de las necesidades que hoy reclaman nunca fueron resueltas cuando ustedes tenían todas las competencias y toda la responsabilidad para hacerlo. Gracias, señor alcalde. Ten a palabra o señor teniente alcalde. Tamén 3 minutos. Boa tarde a todas e a todos. Gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro que quero agradecer o carácter constructivo da moción, como non, porque sei que todas e todos os representantes públicos que estamos neste salón de plenos, pois somos coñecedores das necesidades da veciñanza, e este listado que vostedes traen aquí, sen dúbida que é necesario e que dentro das posibilidades pois se vai a levar a cabo. Pero teño que facer uns cuantos incisos. O primeiro é o que se fala aquí de planificación. A planificación comeza con ideas. Evidentemente, se teñen unhas ideas que poden vir do propio goberno ou que poden vir de peticións veciñais que nos fan a todas e a todos. Nese sentido, eso é o primeiro que hai que recabar, esa información, esa necesidade. Eu particularmente no meu despacho pois teño unha pizarra con un montón de ideas. Despois de ter esas ideas, o que hai que facer é pois eses proxectos técnicos e constructivos, dos cuales están varias aquí, sen dúbida. É ambicioso. Non vou a negar que isto é ambicioso. Moi ambicioso estas obras. Son necesarias, pero aquí falta unha cantidade inxente de cartiños que hoxe en día pois hai que buscar, lamentablemente, de onde non os hai, porque xa sabemos que hai infrafinanciación dos concellos, pois é unha realidade. Pero vou a falar en concreto destas peticións que fan vostedes aquí. E tamén vou facer mención a algunhas que dixo Sarín. Bueno, non porque xa vos contestei por escrito, pero bueno, gustaríame explicarvos algunha destas cuestións. A Rúa Boleiro en Loiro, pois claro que é unha necesidade e aparte está dentro dunha... Bueno, non vou decir, pero hai unhas cartiños que igual sacamos para investimento, entón, bueno, pois teremos que ver se encaixamos un proxecto aí. Rúa de Baixo é máis que necesario, xa estivemos ca asociación de veciños, o alcalde e eu, pois falando de varias necesidades que teñen en Mentraces, esa é unha delas. Rúa de Prado, en Sobrado Obispo, sí, aparte aí hai uns problemas que non só son de pavimentación, sino tamén de canalización de augas, sobre todo pluviais. Intervención na Rúa Eloy Sabuce e Cruz de Oliveira. Ahora mesmo teño aquí aberto no ordenador un proxecto moi ambicioso que para dúas rúas como son Eloy Sabuce e Cruz de Oliveira en Barbadas son 300.000 euros de proxecto, que é bastante pois elevado. Pontón é un dos grandes esquecidos do Concello de Bordai e asumo a crítica que me toca nestes 6 meses que levo neste área. E, por suposto, que será unha das prioridades a utilizar. Rúa Nova Milladoiro nas Lamas, me gusta que se chame xa polo seu novo nombre, que Rúa Novo Milladoiro. Saben que foi un pouquiño feita tipo Frankenstein, porque foi feita aos cachos e agora sí que hai que facer unha intervención integral e ademais hai un problema de augas tamén que van a parar a nave do Maquinor, entón hai que facer un muro de contención bastante cuantioso no que estamos traballando no seu proxecto antes de proceder á reparación integral da calle. Na Finca Cerro, o que propoñemos é unha actuación integral, porque sabemos que agora xa van a repeirar rúas en breve, e o asfaltado, a pesar de que xa van a vir os da Diputación a facer unhas pequenas intervencións no máis necesario. Ten que rematar. Sí. Bueno, continúa o seguinte. Gracias, señor alcalde. Ten vostede 3 minutos agora, señora vocera do Partido Socialista. Pois con planificación, cando estuve no goberno traballei, por eso se levaron a cabo numerosos proxectos, unha media de 10-15 proxectos ao ano, o que dá máis de 150 obras efectuadas, executadas, que están aí para ver. Praza do Pumar, Campo de Roma, Campo do Carnil, Praza de San Xoán, Brigueira, Pontón, Camiño do Val, pista entre Barbadas e Valenzá, Camiño do Barro,
zona colindante coa estrada de Toen en Fincafierro, o común Rúas Cangaraño, Canivelas, Campo de Roma, Rúa das Lucas, Travesía do Viso, Rúa do Viso, Zona Túnel, do Líder, Camiño da Chaira, Rúa das Quintas, Zama, Rúa Alvaredo, Rúa da Aira, Barrio da Cal, Rúa Fonsillón, Canellón da Aira, Rúa da Aira no Fonsillón, así como a práctica reforma de todos os parques do Concello que foi, como decía sempre, unha herdanza envenenada. Tamén se levou a cabo a construcción dunha pista de skate, a humanización da zona do Parque dos Patos, a humanización da zona da Rúa do Areal. Bueno, é que non podría estar escribindo, serían sobre máis de 150, preto de 200 obras feitas, evidentemente, con planificación. Que se fixeron proxectos e que alguén os deixou un caixón. Sí, como vostede dice, señor Daniel Rey, 300.000 euros parecelle moito, pero ese proxecto para reformar dúas calles inclúe tamén a reforma dos servizos, que é o que tanto reclama o Partido Popular, pero só cando lle interesa lucirse. O diñeiro non é infinito, volvo a repetilo. E con xestión, a xestión, ao poñer xestión, non se poñemos un símbolo de igual e non aparece o diñeiro. A xestión é conseguir diñeiro, é utilizar os investimentos reais que esta conselleira deixou preto de 200.000 euros, cando antes eran 80.000, para facer investimentos reais en Barbadás. Xestión é tamén cando a Deputación nos usurpou, nos furtou durante anos miles, centos de euros, millóns de euros durante tantos anos. E agora co plan único, como ya non tenemos maioría, pois sí, xa lle damos a Barbadás 600 ou 1.000 euros ou 1 millón de euros ou o que faga falta. Chamamos enseguida, necesitamos outro proxecto. Veña, sigan metendo proxecto. Hasta 1 millón de euros ten Barbadás. Multiplique ese 1 millón de euros por 28 anos. Por máis, porque a democracia xa vende moi atrás. Despois decía tamén que vostede ten, señor Daniel Rey, moitas prioridades na súa pizarra, pero a súa pizarra non é o Concello inteiro. A súa pizarra é o que dice vostedes, é falar cas asociacións, é ver in situ, comprobar, padecer todos os días o estado deplorable de moitos camiños, como por exemplo a vía que comunica o campo de fútbol coa Nacional 540, e todo eso non se fai nin un ano, nin en 2, nin en 10. Porque se estas obras que enumerei solo a mínima parte as pon en diñeiro, o mellor son 40 millóns de euros. Claro, Ten que dá para rematar, eso. señora vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. A vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. 3 minutinhos. Bueno, pues, por dicir dúas cousas brevemente, moitas destas obras que se fixeron nestes 10 anos teñen a impronta da nosa oposición construtiva. Como ben sabe vostede, dona Vitoria. En esas sempre, e vamos a seguir dicíndolle aos gobernos que estén, ou no futuro, se seguimos aquí, as obras que nos consideramos sempre prioritarias que afectan a unha cantidade grande da veciñanza, que son lugares estratégicos e que cumplen unha función para a maioría dos veciños. Por lo tanto, simplemente puntualizarlle que despois das ideas hai que priorizar aqueles investimentos, xa digo, hai investimentos que son para reparación urxentes, que son necesarias, sea en calquer parte do municipio, por avarías ou por riadas ou por o que sexa, e logo despois hai outras actuacións que afectan a viales importantes do municipio donde soportan unha cantidade de tráfico bueno, de todo tipo que son necesarios para a mobilidade da xente, que tamén son prioritarias e nas que sempre nos van a encontrar e que nós vamos sempre a intentar que os gobernos as realicen. Moitas gracias. Gracias a vostede. Ten a palabra don Serafín. Si ben reseñaba unha serie de obras que no seu criterio deberán estar incluídos nese plan plurianual de obras e que, bueno, van nese sentido tamén pois na mellora da ponte das escorregas que vimos de solicitar tamén recentemente con limpeza, desbroce e iluminación,
dun lugar que é pois recóndito e que ten unha serie de dificultades viarias pola estreitez do paso, o arranxo pertinente das pistas cando se efectúa o Rally Mix, temas de beirarrúas que aquí tamén se reflicten, pero entre a rúa dos Lindeiros e a rúa Milladoiro na finca Fierro, hai partes aí sin beirarrúas donde hai edificacións. Bueno, en definitiva, nós concordamos co sentido da moción porque realmente tende a mellorar pois, o que é os viais de determinada importancia do Concello, si entendemos que efectivamente hai que ter un plan que realmente para executar e para tal non cabe ir a bandazos, cabe ter un plan que realmente un plan plurianual, porque efectivamente despois vai caer un valado, vai caer un muro e hai que levantalo, eso non vai estar en ningún sitio, pero ten que haber unha previsión das obras a realizar ao longo do ano para saber onde, previsión tamén orzamentaria e con cargo pois, as distintas subvencións dos outros organismos. E nada máis por nosa parte, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Lo que vamos a ver, el Partido Popular es el plan constructivo de esta moción. El primer ataque que tuve en la primera intervención fue a la planificación que tanto pidió el Partido Popular de ese plan plurianual que nunca se llegó a hacer. Ahora mismo la diferencia que vemos entre el antes y el ahora es que ustedes, siendo el partido de la oposición con mayor concejales en este concello, no han contado para nada con nosotros, para nada. Ahora, desde que el 19 de diciembre pasó lo que pasó, no lo vamos a repetir, que todo el mundo es conocedor de ello, pues el teniente alcalde sí cuenta con el Partido Popular para sumar y añadir. Nosotros trasladamos incidencias, trasladamos pues proyectos, trasladamos cantidad de ideas que podemos ir sumando. Anteriormente, nunca durante 10 años que llevan aquí nos han dejado sumar a este concello. Al contrario, cuando se traían mociones se aprobaban como esta que tenemos que aprobar. Como bien decimos todos, ¿quién se niega a que el concello siga creciendo y que los problemas que hay en los viales se arreglen? O las obras que ustedes traen pues para Finca Fierro, Loiro, etcétera. No podemos negarnos el Partido Popular, pero tienen que ser consecuentes. En 10 años ustedes pudieron hacer más. Enumeraba una serie de obras la señora Morenza. A ver, señora Morenza, no las hizo usted sola. Entiendo que hay un grupo que había detrás con Democracia Orensana y como bien dijo el señor Padrón, que aquí todos aportaban y que había pues una coalición. Ustedes les recordaba que no tenían mayoría en su momento. Entonces, a ver, que al Partido Popular se aprobaran mociones y que nunca se llevaran a cabo, eso la ciudadanía lo sabe. Ahora mismo podemos aportar, cuentan con nosotros y con todos los grupos, no solamente con el Partido Popular. Entiendo que con todos los grupos, a mi entender. Entonces, a ver, eso es lo que tiene que ser un gobierno que no tiene mayoría absoluta, que todos los grupos sumemos, no restemos, sumemos, pero a ustedes no les interesaba. Solamente tengo que decirles eso. ¿Una moción constructiva? Claro que es constructiva, pero el partido mayoritario de la oposición en este momento nunca se contó con él. Pero para todo. Ahora lo vamos a demostrar de otra manera, que estamos para sumar y sigo diciéndolo. Vale, sigo diciéndolo. Nada más, esta moción el Partido Popular lógicamente no se puede negar, la vamos a aprobar porque entendemos que todo lo que sea mejora para los vecinos de Barbadas tenemos que apoyar y votar a favor. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas. Ten a palabra o señor tenente alcalde, tamén 3 minutos. Gracias. Bueno, o meu teléfono está encendido e disponible para todos os grupos políticos e iso é indudable. Eu nunca lle neguei a resposta a ningún, e tamén o do alcalde, O sea, non é o teniente alcalde únicamente, senón tamén o do alcalde. En calquera momento, chámame cualquera, Ramón, chámame cualquera, chámame todo o mundo, e eu creo que atendo na medida das posibilidades. Vitoria, señora Vitoria, vostede fai un listado de obras que é unha realidade, pero non se pode negar todos os
todos os gobernos, foran do señor Freire, do señor Valcárcel, con Victoria e tal, pois levaron a cabo obras, evidentemente, con maior ou menor acerto, con maior ou menor, pois, digamos, necesidade por parte da veciñanza. Neste caso, sigo enumerando as obras que vostede pon aquí nesta moción, e voulle dando detalles do que está pensado. Sustitución da capa de rodadura na Rúa da Chaira entre a Glorieta de Piñor e o cruce de San Bieito en Parada. Xa se tomaron medidas quero dicir, medidas en metros de quanto vai facer falta ali de material asfáltico, porque nunha primeira actuación, en vez de sustitución da capa de rodadura, o que se vai a facer é unha, digamos, reparación ata a posibilidade de inversión total, como se fixo xa na primeira parte da Rúa da Chaira. Con moi bo criterio, por certo, que tamén o pediu Ramón. Así que aquí todos creo que temos un carácter constructivo e este tono é o mellor que podemos levar a cabo. Mellora do firme na Rúa Requeixo, en Piñor, utilizando fórmulas a caídas en zonas antigas como o formigón desactivado. Sen dúbida, para min é unha das mellores opciones que hai, a de formigón desactivado en núcleos rurais, pero con leva unha obra, e como ben dixo a señora Morenza, o millor unha vez que se arregla unha calle é levantar inteira a poñer os servicios. Pero eso leva un presuposto moi elevado. En Santa Uxía, tamén, Santa Uxía, bueno, pois, hai varios lugares en Santa Uxía nos que se pode actuar, que dúbida cabe. E a reforma integral do vial que comunica a Valencia coa 540 na zona do campo de fútbol dos Carrís. Aí vou a facer mención a dúas actuacións. A primeira, como ben saben, hai unha actuación que se leva a cabo a través do Plan Edil, dos fondos da Unión Europea, na que vai incluída a rexeneración de todo ese primeiro tramo que vai desde o campo de fútbol ata os muiños. Non inclúe a subida que vai dende o cruce do Pontillón ata 540, que é ese no que hai que actuar. Evidentemente, estes días se vai a bachear porque descubrimos pois que hai eso, pois unhas fochancas aí bastante importantes. Por certo, falando de fochancas, o señor Sarín, a 52, o vial de servicio non é competencia municipal. Estuve reunido cos técnicos de fomento e non van a actuar de momento. Descoñezo os motivos que lle levan a eso, pero non van a actuar de momento. E por último, investimentos reais para este ano estaban previstos 221.000 no orzamento, como ben dixo a señora Morenza. Deses 221.000 casi non queda nada, e dígolle por qué. Porque este ano tuvemos un montón de incidencias derivadas do mal tempo invernal, entre asfaltados, reparacións de fochancas, reparacións de muros e demais, pois pouco queda aí. Ten que rematar, por E esa é unha realidade. A vocera do Partido Socialista ten a palabra durante un minuto. Moitas grazas. Bueno, congratulámonos de que todos os grupos estemos de acordo con estas necesidades. Bueno, decirlle á señora Consuelo que o meu teléfono tamén sempre estuvo aberto. Nunca pechei o teléfono a ningún concelleiro de ningún partido. Mais ben, isto parece que ten vostede un trauma. Vostede agora suma con Daniel Rey, lánzalle loubas a Daniel Rey, o alcalde, porque suma. Con eles suman, sobre todo co alcalde, suman na Diputación. Entón, claro, hai que lisonxear ao goberno. Fala de gobernos de maioría absoluta, este goberno evidentemente non ten maioría absoluta. Falan, no, es que nosotros apoyamos los gobiernos de maioría absoluta. Este non é maioría absoluta, é o que dixo antes. Pero bueno, repito, estando no goberno, estando na oposición, o meu teléfono sempre está aberto. Eso sí que non lle vou permitir que o diga en público, que non se lle colleu o teléfono aos grupos da oposición. Moitas grazas. Grazas a vostede. Procedemos á votación. Brevísimo. Señora Victoria, no dije su teléfono y tengo que, aparte voy a ir a su favor, siempre me cogió el teléfono, ¿vale? No dije su teléfono, dije cuando traíamos actuaciones para hacer, no dije su teléfono, no diga, no ponga en mi boca lo que no es. Xa quedou claro. Gracias. Grazas a vostede. Votos a favor? Unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que é o expediente 3.806, moción do PSDG-PSOE para reforzar as políticas de apoio ao comercio local en Barbadas. Ten a palabra a voceira que corresponda. Moitas grazas.
Hoxe traemos a este plenario ao Partido Socialista a moción para reforzar as políticas de apoio ao comercio local de Barbadás. E para situarnos un poquinho, vamos a referir uns datos. Datos do 2025 en canto ao número de empresas no noso Concello de Barbadás. 666. Son datos do 2025. Do sector do comercio, 255, do sector da construción, 121, da industria, 33 e de servizos, 256. E o número de autónomos actualizado a marzo de 2026, 704. Paso a facer a exposición de motivos. O comercio de proximidade e a hostalería constitúen un dos piares fundamentais da economía e da vida social do municipio de Barbadás. Estes pequenos comercios xeran emprego, dinamizan as nosas rúas, fortalecen a convivencia e contribúen a fixar poboación e crear identidade de comunidade. Con todo, nos últimos meses, o noso municipio viu como diversos establecementos comerciais e de hostelería tiveron que pechar as súas portas. Unha situación que xera preocupación tanto pola perda da actividade económica como polo impacto social e humano que supón para as familias traballadoras e autónomas afectadas. O Grupo Municipal Socialista, cando asumiu responsabilidades de goberno, considerou de trascendental importancia dedicar unha concellería con identidade propia para traballar a carón dos e das comerciantes deste municipio e impulsar con diferentes campañas e actividades o comercio de proximidade. Nestes momentos seguimos firmemente convencidas que é imprescindible que esta administración local siga demostrando ese compromiso tan necesario e non permaneza allea á realidade do momento. Quen máis preto está das persoas que traballan cada día nos pequenos comercios e no sector da hostalería de Barbadás é esta administración local. Por iso, a axuda debe continuar reforzándose e non limitarse únicamente a colaboracións puntuais. O Concello de Barbadás debe actuar como motor de apoio, acompañamento e promoción do tecido económico local, especialmente nun contexto marcado polos cambios nos hábitos de consumo, a competencia de grandes plataformas e o aumento de custos para autónomos e pequenas empresas. Defender o comercio local é defender emprego digno, proximidade, sustentabilidade e vida nos nosos barrios e parroquias. Cada negocio que pecha supón unha perda económica, pero tamén unha perda social para o conxunto do municipio. Por todo isto, o Grupo Socialista de Barbadás considera oportuno e necesario que se acaden os seguintes acordos. Punto 1. Realizar en colaboración coas asociacións de comerciantes, hosteleiros e autónomos unha mesa de traballo permanente para analizar a situación actual do comercio e a hostelería do municipio. Punto 2. Elaborar un estudo e enquisa municipal dirixida aos autónomos e pequenos negocios de Barbadás para identificar as súas principais necesidades, dificultades e acadar propostas de mellora. Punto 3. Deseñar e poñer en marcha unha campaña institucional de sensibilización e concienciación cidadá destinada a poñer en valor os beneficios económicos e sociais do comercio de proximidade. Punto 4. Impulsar campañas informativas dirixidas á poboación para explicar as consecuencias económicas e sociais que supón o peche do pequeno comercio e da hostelería local. Punto 5. Crear un programa municipal de fidelización do comercio local mediante cartóns, bonos, sorteos, descontos ou sistema de puntos que incentiven as compras e o consumo en establecementos do municipio. Punto 6. Estudar a posta en marcha de axudas municipais específicas para a modernización, digitalización e mellora da competitividade de pequenos negocios e autónomos. Punto 7. Promover actividades comerciais e gastronómicas favorecendo feiras, xornadas temáticas e eventos que atraian consumidores e xeren actividade económica. Punto 8. Solicitar a colaboración de outras administracións públicas, especialmente da Xunta de Galicia e da Deputación Provincial, para reforzar as liñas de apoio ao pequeno comercio e a hostelería local. E punto 9. Dar traslado desta moción ás asociacións de comerciantes, hosteleiros e autónomos do municipio. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, boas tardes. Mire, vai a falar un autónomo que leva 30 anos de autónomo e traballando neste concello. Isto está moi ben, pero isto é o país das maravillas. O concello non pode facer isto todo, eso en primeiro lugar. O concello non está para facer isto, e voulle explicar. Xa digo, falalle un autónomo que leva 30 anos.
autónomo neste Concello. O Concello o que ten que facer é ter as beiras rúas limpias, ter os viais limpios, ter un saneamento correcto, ter un servicio de mobilidade correcto, ter as rúas impecables, o lixo, a recollida do lixo, todas esas cousas. Iso é o que ten que facer o Concello para que sea atractivo, para que os comerciantes poñan o seu negocio e vendan o seu produto. O Concello non lle ten que vender o produto a ninguén. E cos cartos públicos de todas e todos os veciños, dos seus impostos, non se lle vai a vender o produto a ninguén. E digo por min mesmo, que son autónomo desde hai 30 anos. Ora sí, o Concello, nestes puntos todos que pon aquí, 9, non pon nada de ter as beiras rúas limpias, de ter o saneamento correcto, de ter a recollida do lixo como hai que tela, de todas esas cousas. Sí, que organicemos certas festas para que promover que haxa un día, 2, 3 durante o ano certas cousas que mobilicen para que eses comerciantes sintan a necesidade de asociarse e facer algo máis por iniciativa deles. Non é o Concello o que ten que venderlle o produto a ninguén, nin dicirlle as festas que ten que facer, nin o que ten que facer. Non. Son os comerciantes os que teñen que agruparse se é que queren agruparse. Porque, se vostede sabe, estamos nunha economía de mercado de competencia. E unhos van a vender máis e outros van a vender menos. E unhos van a coller as axudas e, ao mellor, empezan o negocio dentro de 2 ou 3 meses deixano. Esas axudas foron cos impostos do resto dos veciños. O Concello o que ten que facer é os servicios básicos telos en óptimas condicións para que o comerciante, o autónomo, venda. Iso é o máis importante. De pouco vale que fagamos bonos, sorteos, que fagamos cousas destas se despois a rúa de diante do seu negocio está sucia. Ou se pasan a recoller o lixo cando non teñen que pasar. Iso pouco vale. Ou que cada pouco hai unha avería da tubería. Ou que ven ao Concello a solicitar unha licenza para poñer calquera cousa no seu establecemento e demórase. Aí o comerciante o que quere é axilidade para traballar el, non para que lle fagan o seu traballo. O seu traballo xa o sabe facer el. O que é autónomo e o que emprende xa sabe o que ten que facer. O que quere é axilidade para cando quere ampliar o negocio ou cando quere que lle limpen a rúa ou cando quere que lle fagan as cousas, o Concello o faga. Ten que ir rematando, don Ramón. Perdone que sea un pouco así vehemente, pero, bueno, como me toca moito no tema, é a nosa opinión. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. 3. Bueno, en primeiro lugar, polo que dixo tamén o 30 alcalde, o respecto dese vial paralelo á autovía, de que os técnicos de Fomento non van a actuar, eu non digo que actúe Fomento, se non actúe Fomento, terá que actuar o Concello, terá que actuar alguén, o que non podemos ter viais públicos cheos de regueiros e de fochancas que son intransitables. Vale, bueno, pois se non envía público, bueno, non vamos agora a decir unha proposta que nos facemos de mellora dun vial. Se non queren ou non poden, pois vale, pero non me diga que os técnicos. Bueno, concordamos co sentido da moción do PSOE de apoio ao comercio local de Barbadás. Como así o temos manifestado en outras ocasións, cando en temas vinculados a estes temas do pequeno comercio, tamén ao sector tan importante na nosa economía a nivel local e a nivel global como poden ser os autónomos. No relativo exposto na exposición de motivos, no acordo cuarto da moción, bueno, teríamos que dicir que hai que pôr por riba da mesa esas medidas precisas para que o pequeno comercio e os autónomos de Barbadás pulen de vez. É dicir, non concordamos coa intervención do portavoz do Partido Galego de que só hai que facer traballar sobre as estradas e sobre as beiras rúas, que só son servicios básicos. Os servicios básicos deste Concello son 1000 cousas que o Concello ten que atender. Unhas prioritariamente sobre outras, pero entón non hai un área de apoio ao pequeno comercio, non hai un área vinculada a outra. Sí que hai. Pois entón, se hai un área, terá que, lóxicamente non vai contar co mesmo diñeiro ou con a mesma capacidade orzamentaria, pero ten que facer, o goberno ten que facer traballos en todas as áreas de xestión, e entre estas. Bueno, dicir que Barbadás é un concello novo,
vamos decirlo entre aspas, si falamos destas cuestións de pequeno comercio, de autónomos, porque hai 30, 40, 50 anos éramos 4 aldeas aquí na periferia da cidade. Hoxe somos un concello de moitísima poboación onde xa hai unha cantidad importante de pequeno comercio e tamén de autónomos. E non podemos consentir ou deixar de propor medidas para evitar o que sucede, pois poño por caso na zona bella da cidade, onde pois pechan, alúganse, traspásanse locales, e iso que supón cando se baixa unha persiana é que non se levante nunca máis. E non é só na zona bella da cidade, vamos a cualquera vila, a cualquera da Ourensanía e sucede o mesmo, é dicir, non hai un negocio aberto, non hai absolutamente nada, por qué? Porque tampouco hai iniciativa nin a nivel local, nin hai propostas para mellorar a situación deses negocios, e iso que equivale é pois a morte, abandono e a desolación das nosas vilas e do noso contorno. E algo que a Barbadar non lle sucede, porque xa digo, un concello novo a ese nivel, pero de logo, se non se toman medidas para, sucederálle a medio e longo plazo. E a nosa organización política desenvolve, pois, cada certo tempo tamén campañas de sensibilización ao respecto deste respaldo tamén ao pequeno comercio, donde pois, propomos moratorias ás grandes áreas comerciais que realmente tendan a apoiar ese pequeno comercio. Cada vez que se instala unha gran área comercial supón pois, o peche de cantidade de pequenos comercios. Remate na segunda, grazas. Grazas a vostede. O Partido Popular ten a palabra. Boas tardes a todas e a todos. Señora portavoz socialista, compartimos a preocupación pola situación do comercio local e da hostalería en Barbadás, pero esta moción ten algo de contradición política difícil de entender. Porque quen ven hoxe aquí a criticar a situación do comercio local é precisamente quen levou esta área durante anos no goberno municipal. E a pregunta é clara: se agora consideran que hai tantas carencias, por que non actuaron no seu momento? Por que non puxeron en marcha moita destas medidas cando tiñan a responsabilidade directa? Hoxe falan de escoitar os comerciantes, de crear mesas de traballo, de facer campañas ou de apoiar ao pequeno comercio. Pero a realidade é que se realmente se tivese escoitado aos comerciantes cando reclamaban, probablemente hoxe non veríamos tantas persianas baixadas no noso municipio. Esta é a realidade que coñecen perfectamente os autónomos e hostaleiros de Barbadás. Mentras outros se limitaban a facer anuncios, o Partido Popular, cando gobernaba, dedicou moitas horas a reunirse cos comerciantes na Casa de Cultura, escoitando as súas preocupacións, atendendo as súas necesidades e traballando con eles directamente. Froito dese traballo e dese diálogo foi a creación dunha asociación de comerciantes, algo fundamental para que puidesen ter voz propia e defender os seus intereses. E a pregunta que facemos hoxe é lexítima. Vostedes, durante todos estes anos, que fixeron realmente por consolidar este tecido comercial? Porque resulta moi difícil entender que agora presenten unha moción criticando unha situación da que tamén son responsables por a súa propia xestión. Que mudou de 5 meses agora? Nós creemos que o comercio local non necesita oportunismo político nin mocións para lavar a imaxe. O que necesita é apoio constante, menos burocracia, máis dinamización, máis accesibilidade, máis actividades que atraian xente ás rúas e unha administración que este ao carón dos comerciantes durante todo o ano e non só cando interesa facer un titular. Desde o noso grupo municipal seguiremos defendendo medidas útiles e reais para apoiar o comercio e a hostelaría en Barbadás, pero tamén dicimos claramente que quen gobernou anos nesta área debería facer algo máis de autocrítica antes de intentar dar leccións aos demais. E depois tamén quería preguntarlle unha dos seus acordos que nos dice aquí, promover actividades, o acordo número 7 concretamente, promover actividades comerciais e gastronómicas favorecendo feiras, xornadas temáticas e eventos que atraian consumidores e xeren actividades económicas. Lembro recordar no primer ano que gobernou o Partido Socialista aquí en Barbadás, que fixo o mercadillo medieval, algo que heredaron, que estábamos facendo o Partido Popular, non o volveron a facer.
os comerciantes abrían o sábado, abrían o domingo, cando se celebraba o mercadillo medieval, xa que aumentaban as súas ventas. Entonces, esa sería tamén unha boa labor a facer. Nada máis. Gracias. Iba a decidir que rematar. Ten a palabra o señor Morgade. Boas tardes a todas e todos. Bueno, vou empezar... non sei como empezar. O grupo de goberno considera necesario facer varias precisións respecto da moción presentada polo Grupo Municipal Socialista, porque detrás dunha aparente proposta de apoio ao comercio local escóndese un exercicio evidente de oportunismo político e de falta de autocrítica. Por outra banda, non se pode trasladar á ciudadanía a idea simplista de que todos os peches comerciais son consecuencia dunha suposta falta de apoio municipal. O máis destacado desta moción é que moitas das medidas que se propoñen xa se están realizando desde este Concello ou forman parte das liñas de traballo do actual goberno municipal. Polo tanto, o texto presentado parece máis orientado a intentar apropiarse da iniciativa xa en marcha que a contribuir cunha proposta nova, seria e rigurosa. E vou pasar a desenrolar os acordos. Con respecto ao acordo 1, realizar a colaboración coas asociacións de comerciantes, hosteleiros e autónomos unha mesa de traballo permanente para analizar a situación actual do comercio e a hostelería do municipio. Este goberno municipal mantén contacto permanente co tecido comercial e hosteleiro do municipio, escoitando as súas demandas e colaborando de maneira continua coas asociacións, negocios ou autónomos. Mostra do mesmo, podemos sinalar as reunións mantidas en reiteradas ocasións cos representantes da Asociación Centro Comercial Aberto de Valenza. Con respecto ao acordo 2, elaborar un estudo e enquisa municipal dirixido aos autónomos e pequenos negocios de Barbadás para identificar as súas principais necesidades, dificultades e propostas de mellora. Compre dicir que este goberno coñece de primeira man as necesidades, dificultades e demandas reais a través do feedback constante con propios comerciantes e hosteleiros do que existen rexistros. Acordo 3. Relación coa proposta de deseñar e poñer en marcha unha campaña institucional de sensibilización e concienciación cidadá para poñer en valor o comercio de proximidade. Cumpre lembrar que este tipo de iniciativas xa se están a desenvolver na actualidade e que Barbadás non permanece alleo ás campañas de promoción e apoio ao comercio local. De feito, desde a Federación Galega de Comercio, en colaboración coa Xunta de Galicia, levanse anos impulsando a campaña Merca no teu comercio, unha iniciativa consolidada de dinamización e sensibilización cidadá destinada precisamente a fomentar o consumo no comercio de proximidade e a poñer en valor a súa importancia económica, social e social. Barbadás foi un dos concellos nos que se desenvolveu esta campaña, concretamente durante o ano 25, do 15 ao 30 de outubro. Este ano, 2026, xa hai datas de cando volverá a realizarse esta campaña no noso concello e será entre 1 e o 15 de outubro. Acordo 4. Impulsar campañas informativas dirixidas á poboación para explicar a consecuencia económica e sociais que supón o peche do pequeno comercio e da hostelería local. Ten que ir rematando. Continúa na segunda. Moitas grazas. Ten a palabra a señora vocera do Partido Socialista. Sí, grazas. Bueno, primeiro, eu non veño a criticar para nada con esta moción, para nada, o sea, eso nada. O de escoitar, doña Nieves, os comerciantes, pois sí, tuve reunións con eles trimestralmente, e eles os poden, llevo dicir, que trimestralmente nós tiñamos reunións presenciais. Señor Morgade, vostede entonces está dicindo que a Federación era 2025, donde eu era responsable desta concellería, efectivamente. Bueno, eu tamén vou un pouco a desmenuzar o que eu quixen plasmar, o que quixemos desplamar nestes acordos. Eu simplemente falo de seguir apoiando o comercio, non estou facendo ninguna crítica. Creo que viven os momentos, e tampouco estou criticando que sea culpa deste goberno que se estén pechando comercios, en ningún sitio creo que manifestai eso, O sea, nunca máis, non é da miña intención. Simplemente quero decir que estamos vivindo uns momentos críticos para o comercio, que están pechando, cal é a causa? Serán miles. Non culpo especificamente aquí ao goberno municipal, para nada. Simplemente que sei, porque estuve en contacto con eles, sí, porta a porta, vale?
enorgullézome deso, porque porta a porta estuve falando con eles cando eu era responsable desta concellería. Entonces, sei que eles les gusta reunirse trimestralmente, por eso falaba desa mesa de traballo ou reunións, chámenlle vostedes como queiran, non solamente coas asociacións, para eso está esas reunións, pero tamén hai outras persoas, neste momento no centro comercial aberto da Valenzá hai 36 comercios, faltan moitísimos máis. Eses outros máis hai que chegar a eles, e como? Pois con enquisas, con esas valoracións que hai no CET, que se facían despois de cada campaña para preguntarlles que tal foi, que propostas facedes, como queredes que o enfoquemos, no que fallamos, no que podemos mellorar. Entonces, eses serían os dous primeiros puntos e a intencionalidade deses dous puntos. As campañas institucionalizadas de aquí, desde esta institución, son pois campañas como se fixeron en un seu momento de vídeos promocionais dos comerciantes, onde cada un presentaba o seu negocio, onde cada un facía unha aportación, onde se visibilizaban. Creo que eso é moi importante para eles e iso gustáballes moito. E o veían pois tamén de xeito moi positivo. E tamén facer campañas para dicirlle á poboación, recargar sempre que se non compramos, se non mercamos nesa froitería que está ao lado da nosa casa, nesa carnicería, todos esos pequenos comercios pois van pechar, porque se utilizamos as compras online, se vamos ás grandes superficies, os pequenos comercios van a pechar. E logo pasearemos por unha rúa da Valenzá donde teremos unha persiana baixada, outra persiana baixada, e iso é moi triste. Entonces, hai que crear un programa, unhas reunións, unha mesa de traballo donde, mira, onde estades encontrando máis problemas? Pois, a mellor, para modernizar, para crear páxinas web, para, pois, non sei, en temas de eficiencia enerxética. Bueno, pois vamos a crear entre todos un fondo neste concello para axudar puntualmente a que eles, pois, nesa dificultade, pois, a solventen. En canto, perdón, só unha cousa, en canto ao mercadillo medieval, por Dios, iso xa fai anos e anos, e iso organizábase por as festas de Valenzá que nada tiña que ver co comerciantes daqui da Valenzá. Para rematar, por favor. Grazas. Don Ramón. Bueno, eu aquí vou a concordar co señor Morgade, que vostede agora fai unha explicación da moción que, lendo a moción, parece que hai que facer isto todo e aquí nunca se fixo nada. Vostede é a que fixo aquí o que se fixo durante 10 anos, non outra persoa. O que hai feito fixo vostede. Non poñas a cara porque non estou dicindo unha mentira. Vostede é a que levou a área de comercio aquí durante 10 anos. Hasta aí 6 meses. Por tanto, ten que dicir se todo isto que según está aquí presentado é que aquí non se fixo nada durante 10 anos. Que agora hai que facer isto todo. Así é como está explicado na moción. Agora, na segunda intervención, xa o explicou de outra maneira. Pero, mire, as reunións esas todas que vostede dice que tuvo cos comerciantes todos, con cuantos? Cos 20% dos comerciantes de Barbadás, co 10%, co 30%, co 40%, co 50%, co 60%. Que inquedanzas lle trasladaron? As inquedanzas son facer unha enquisa. Diga aquí que inquedanzas lle trasladaron, porque seguramente dentro desas inquedanzas están que se lle asilicen os trámites en urbanismo para facer reformas, que se lle teñan limpas a rúa. E moitas desas cousas, porque un local de hostelería, se diante ten a acera chea de fochancas ou sucia, pois entra menos xente que nun local que hai unha acera bonita, con plantas e con cousas así, que é o sentido que iba eu na miña primeira intervención. Entende? E vostede aquí non pon absolutamente nada diso. Simplemente dice que tuvo reunións que lle trasladaron as inquedanzas. Pois díganos aquí cuáles son esas inquedanzas e cuál é o porcentaxe dos autónomos deste concello cos que se reuniu vostede. Porque soltar aquí isto todo, entende? E despois dicir que vamos, é que trata os autónomos de tontos ou a xente de tonta. A xente está máis que enterada que ten que comprar no comercio local se quere que subsistan os comercios. Ou é que vai explicar vostede que non o saben? Son tan burros que non o saben. Necesita facer unha campaña de sensibilización ao Concello para dicirlle a xente que ten que mercar na froitería que ten ao lado da casa ou ten que ir ao bar que ten ali ao lado porque se non pecha. Por favor. E despois, o comercio desaparece pois porque hai xente que non vende.
pero tamén desaparece porque estamos nun mundo no que agora moita xente, se non se deu conta vostede, compra por internet. Mire vostede cuántos negocios se están pechando en Ourense, baixos e baixos e baixos, que non van volver a abrir por moitas campañas de sensibilización que haxan. Saben o que se van convertir? En vivendas. Porque o comercio está pasando a outro estado, no que non estamos... E vostede ven con isto é de fai 20 ou 30 anos. Me entende? Non é de hoxe en día. Hoxe en día temos que adaptar outras cousas. E o Concello o que ten é que ter os servicios públicos, chámese beiras rúas, chámese saneamento, chámese recollida de lixo, chámese alumeado público, chámese urbanismo, licencias, e todo ese tipo de cuestións, burocracia, eso é o que ten que favorecer o autónomo. En eso. Ten que rematar. Moitas gracias. Grazas a vostede. Don Serafín, danos o turno de palabra. Bueno, estaba dicindo que efectivamente dentro desas campañas tamén de sensibilización que a nosa organización política pon por riba da mesa de apoio ao pequeno comercio, incluye esa moratoria das instalacións de grandes áreas comerciais, que leva implícito xunto co que estamos comentando os distintos portavoces, que cada vez, sobre todo a xente máis moza, compre online e non visite o pequeno comercio, pero que efectivamente se poden pôr por riba da mesa medidas, como pode ser esta moratoria de instalación de grandes áreas, porque cada vez que se instala unha gran área, pecha cantidade de pequeno comercio. Iso é evidente. É como a moratoria dos eucaliptos. Se non hai moratoria dos eucaliptos, este país o camiño que leva é a desaparición absoluta do seu rural, que xa é o que sucede en moitos lugares. Sería unha comparativa. Eucalipto, área comercial. É dicir, hai que legislar de maneira de non promocionar máis plantacións destas especies para que efectivamente podamos soñar con que efectivamente poda retomarse a vida no noso rural. Para iso hai que tomar outro tipo de medidas que tampouco o goberno de logo xa está nese sentido. Tampouco porque o que se as políticas que se fan é de abandono e de que a xente fuxa do rural. Abandono do rural para poder levar proxectos especulativos vinculados á minería, vinculados aos proxectos eólicos, etc. Bueno, dicir que a nivel local o BNG sempre levou no seu programa e ten proposto en varias ocasións mocións neste sentido para tamén na creación dunha área comercial ou dun parque comercial en Barbadás na que pequenos autónomos e comerciantes puderan instalarse, no que debera ter cabido un sector tan importante como o do Rianxo, que é algo noso e que non ten o lugar acaído no propio Concello onde podan as rianxeiras instalarse e poder vender os seus produtos, se o van vender á Praza Ourense, e algo que en estas áreas comerciais ou parques comerciais e non habendo estas infraestructuras deberamos de ter uns lugares acaídos no propio Concello onde promocionemos o Rianxo, porque é algo absolutamente de Barbadás e que nos dá moi por igual. Mañá xubilas unha rianxeira, non hai relevo, pechas unha porta, xa está, ese é o futuro. Pois eu creo que o futuro é algo distinto, pero para realmente ten que haber un interés político tamén en manter este tipo de cuestións. E remato, esa mesa de traballo, estas cuestións que se poñen por riba da mesa, a mesa de traballo permanente cos hosteleiros, ten que haber tamén unha periodicidade nas propostas, nos acordos. Esa mesa de traballo, pois, como dicía a portavoz do PSOE, ten que ser trimestral, semestral, etc. Ten que chegar a gran maioría dos comerciantes e ten que haber unha temporalidade ao respecto tamén deste tipo de cuestións. E, bueno, nada máis. Ao respecto tamén de algunha cuestión que se puxo por riba da mesa de que locais pechados que non abriran máis e destinen a vivendas, eu creo que é unha idea absolutamente nefasta e patética que respalda as políticas do Partido Popular de abandono da vivenda pública e de que están no que están, no negocio e na especulación. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a vocera do Partido Popular. 3 minutiños. Como non podía ser de outra maneira, o Partido Popular de Barbadás vai apoiar esta moción, porque nos parece unha moción moi coherente e todo o que sexa axudar os comerciantes e a hostelería en Barbadás, estamos con elos. Nós apoiamos todas as mocións que sean coherentes e por o benestar de todos os ciudadanos de Barbadás, traia o partido que atraia e o color que sea. E esta moción parecenos unha moción moi coherente. Estamos totalmente de acordo, tomen nota o equipo de goberno, estamos totalmente de acordo en que manteñan reunións, como dicía a señora Marga, trimestrales ou semestrales, porque si hai que estar a carón dos comerciantes e ter reunións. Non é fácil manter un negocio,
non é nada fácil, non é nada doado. Os novos emprendedores si deberían ter algún tipo de axuda aquí no Concello, porque empezan con ilusión, pero como moi ben falaba o meu compañeiro Padrón, vivimos no mundo de internet. Eu vexo por a miña filla, está pedindo todos os días en internet. Eu ainda vou a comprar o comercio para a miña filla e a maioría da xente, e contra eso é moi difícil loitar. Temos que entender tamén eso. O do mercadillo medieval, doña Marga, era un exemplo, vale, que nós cando organizábamos, os comerciantes abrían os sábados á tarde e os domingos todo o día, e esta señora máis eu fomos porta por todos os comercios e nos dicían que sí, ese fin de semana aumentaban bastante as ventas. De feito, cada ano pedíannos que fixéramos nunha calle diferente para que todos os comerciantes se beneficiaran. Sería unha idea tamén para o equipo de goberno, pois facer, daquelas nos facíamos lo que as festas da Valenzá, pero non ten por que ser que as festas da Valenzá. Pode ser cualquier día e crear unha rutina. Sabemos que os primeiros anos costa crear, como empezou en Ribadavia a Festa da Historia ou cousas destas, pero bueno, é unha solución facer cousas na rúa para que os comerciantes, pois, eses días suban as ventas. Non é fácil, non é doado manter hoxe en día un comercio, porque están cerrando non só en Barbadás, en Ourense, en moitos sitios. E nada máis, o noso apoio a esta moción. Nada máis, gracias. Moitas grazas, dona Nieves. Ten a palabra o señor Morgade. Bueno, vou a facer un resumen porque se me refiro a contestar punto por non acabo. Evidentemente, coincidimos en que hai que apoiar ao comercio e ao tecido empresarial local. Eso non o discute nadie. Nós non vimos de Marte, estamos aquí e sabemos o que pasa. Pero, evidentemente, a maioría dos comercios pechan e non precisamente por falta de apoio municipal. Hai outras causas estruturales que o levan a eso. Exemplos de apoio desde o goberno municipal ao pequeno comercio nos 5 meses que levo eu como responsable deste área. Pois mira, montouse un curso de competencias digitais orientados aos comerciantes para que poidan gestionar máis adecuadamente os seus negocios. Montouse un curso de visual merchandising que o pediron desde a asociación expresamente e o momento que o curso estaba montado, pois tuvémoslo que cancelar porque non houbo participantes. Entonces, tamén demostra a implicación do comercio en certas cousas que desde o Concello se queran facer. Despois, como campaña general para o comercio, pois distribuíronse 3.000 bolsas serigrafiadas para o comercio para que teñan unha imagen de comercio local. Organizouse unha campaña por o Día do Pai, campaña do Día da Nai, está en marcha a Noite Moucha, concurso de pinchos, e de cara á época de Nadal, pois temos en mente un par de campañas máis para organizar. Co cual non se pode dicir que desde o Concello non se está facendo nada para axudar o comercio. De todas formas, levamos cinco reunións. Unha non estuve eu, 4 reunións que estuven coa Asociación de Comerciantes e bueno, eles plantean cousas que logo depois, cando se levan á práctica, pois non teñen o respaldo do comercio. Eu aí sí que xa... A verdade é que se a asociación che transmite unhas inquedanzas, tú tratas de darlle solución e logo non ten o respaldo do comercio, pois non sei o que falla. Evidentemente, ir porta a porta de todos os comerciantes facendo unha enquisa, pois creo que non é función do concelleiro e, entre outras cousas, non dispoño de tempo suficiente para esas cousas. Sí que vamos a apoiar a moción, é unha moción que intenta dinamizar o comercio e eu creo que aí non creo que haxa nadie aquí neste salón de plenos que estea en contra de que o comercio funcione o mellor posible. Nadie desea que cerre ningún negocio, nin grande, nin pequeno. Entonces, evidentemente, intentaremos poñerlle remedio, pero é bastante desalentador cando organizas cousas que che piden e logo non ten acollida. Que a veces, pois, bueno, nada máis. Ten que rematar. Ten vostede un minuto de peche. Sí, eu en ningún momento dicen que non se estivera
facendo nada, estáse facendo, sei no. Simplemente solicitamos que esas campañas sean todavía máis grandes e mellores do que organizábamos nos anos anteriores. Como nos trasladaba a nova presidenta da Asociación de Empresarios de Profesionais de Ourense, a EPA, Ana Fernández Balado, que ademais é veciña daqui, do noso concello, ela decía que os empresarios e os autónomos, se lle fala a un autónomo durante 9 anos, non teño 30, teño 9, o que necesitan é un acompañamento físico e un acompañamento económico. E tamén falaba de algo que era como un pago express. E explico, como pago express que se leva xa a cabo en algúns concellos é como un pago como máis rápido para os pequenos comerciantes e autónomos do noso concello para pagar esas facturas que presentan aquí en tempo e forma. Entonces, existe como un circuito interno donde esas facturas dos pequenos autónomos tárdase como 5 a 8 días en pagar, que para eles, pois eso, pago express, o de pago express o poño eu, vale, porque non sei como definilo, pero sí existe xa en concellos como Corcubión, Concello de Vigo. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Pois, nesta sí que vou intervir. Miren, vostedes saben perfectamente que a competencia central ou básica no que é o comercio é a Consellería, é dicir, a Comunidade Autónoma. Vostede estivo comigo nunha reunión que tivemos co responsable dese área aquí en Ourense. Vostede sabe tamén cales son as conclusións ás que chegamos entre os dous, entre os tres, porque vostede tamén estaba presente. A capacidade de axuda era que era. Pero, bueno, mire, voulle enumerar realmente cales son as inquedanzas que teñen os comercios e por que se manifestan día a día nas rúas deste país e deste Estado. Pois primeiro, porque queren unha exención da cota de autónomos durante as baixas médicas. Fálase basicamente das cotizacións dos autónomos que son moi altas. Falan tamén da mellora de prestacións que queren que sexan semellantes ás que temos as persoas que somos adscritos ao sistema xeral. E, de feito, este fin de semana ainda houve manifestacións en todo o país en relación a esta materia. Falan tamén, e hai unha normativa europea que ainda non se está aplicando en España, e no seu día trouxe a colación o Partido Popular, que é o IVA franquiciado. O IVA franquiciado é unha obriga que ten que ser incorporada á legislación española polo Estado español. Que supón iso? Pois que estes autónomos, estes comerciantes, estas pequenas empresas non recaden o IVA correspondente a unha facturación inferior a 85.000 euros. Sigue sin estar implementada no Estado español. É así. Entón, isto debatímolo xa hai un tempo e sigue sin haberse aplicado. Pois estas son cuestións que plantexan os comerciantes, os pequenos empresarios e os autónomos. Falan tamén de mellorar o paro dos autónomos. Pois queren, xa non sei ata que punto pode ser correcto ou incorrecto, pero iso xa é algo que corresponde ao Goberno Central, falan de mellorar o paro dos autónomos, porque non teñen paro, prácticamente. Teñen moita burocracia a efectos de asumir ou de ter dereito a esa prestación. E, por outra banda, tamén falan de ter axudas en relación ao incremento dos costes enerxéticos. Tampouco é unha competencia municipal. E, por último, falan de menos burocracia. A burocracia non é unha competencia do Concello en canto a ese tema. Podes mirar o que vostede plantexa dese pago express e ver como funciona, porque a verdade aquí non lo trasladou ninguén. Pero mire, tamén falou o señor Morgade de outra cuestión, que era precisamente a da formación. A da formación no centro empresarial, e vostede sabe tamén, estáse dando formación desde o centro empresarial. A vostede mesma se queixou no seu momento de que non había unha afluencia a caída, digámoslo así, deixémolo aí, que non había afluencia a caída. Pois ben, aquí facilitáronse cursos varios que están en boga e que ademais, creo que non recordo como se chama, pero que estaba vencellado que é a facturación nova, os sistemas de facturación novos que son de obrigado cumprimento. O éxito non foi espectacular, francamente, por decirlo de algún xeito. Vostede sabe perfectamente cal é a afluencia do público que está afectado por este tipo de cursos, ou mellor dito, afectado non, beneficiario dese tipo de cursos. E despois, o concurso de pinchos, por exemplo, vai seguir facendo, ao mellor experimenta algún cambio para melloralo. E vou dar unha suxerencia, mire, ao mellor algún chámeme por aí o alcalde tiktokero, bueno, pois teño TikTok, é certo, hai que facer algunha gracia. Pois mire, en TikTok, eu, conforme fago scroll, sáleme así de comercios, de pequenos comerciantes que venden o seu produto desde TikTok, no TikTok Shop.
así deles. Claro, pero se non acudimos aos cursos de formación en relación ao uso das redes sociais, non poden vender os seus produtos. Hai un na Valenza, un, que eu saiba, só hai un. Pois ese é o sistema de venta precisamente para facer fronte á competencia que xurde desde as plataformas digitais. Pois, bueno, pois nós damos formación nese ámbito, no ámbito das redes sociais. Acudimos na súa xusta medida. Na súa xusta medida, pois, ese é un sistema de venda, eu vexo todos os días, pero todos os días que existe ese mecanismo, esa ferramenta. En internet só vexo a un establecemento de Barbadas, a un. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Ai, perdón, perdón. Abstencións. Grazas. Pasamos ao punto número 3. Non, perdón, que estou ca comisión que utilizo como papel insucio. O 4, expediente 3.830, moción do PP para a modificación das bases reguladoras das subvencións ás asociacións veciñais do Concello de Barbadas. Ten a palabra o seu voceiro. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, é un pouco larga a moción, entón arrancamos. Moción para a modificación das bases reguladoras das subvencións ás asociacións veciñais do Concello de Barbadas. Hai unha exposición de motivos a que as asociacións veciñais constitúen un dos principais motores sociais, culturais e tradicionais do Concello de Barbadas. Gracias ao traballo desinteresado de centros de veciños e veciñas, mantense vivas moitas das actividades culturais e festivas dos nosos povos, sobre todo povos, fomentando a convivencia, a participación cidadá e a conservación das tradicións populares gallegas, tamén moita tradición. Porén, as bases reguladoras das subvencións destinadas ás asociacións veciñais están a provocar un crecente malestar entre o tecido asociativo do Concello debido á súa excesiva rigidez e a falta de adaptación á realidade das actividades que se desenvolven ao longo do ano. Un dos principais problemas detectados é que determinados gastos imprescindibles para a realización das actividades non son considerados suficientemente subvencionables nin puntuables, a pesar de formar parte esencial da propia actividade organizativa. Resulta totalmente ilóxico que as actividades tradicionais como magostos, festas de cachucha, cocidos tradicionais, sardiñadas, xornadas de convivencia veciñal non se valoren adecuadamente os gastos de alimentación asociados ás mesmas, cando precisamente estes elementos forman parte da esencia cultural e social destas celebracións. Así mesmo, moitas asociacións veciñais tamén denuncian que determinados gastos básicos e necesarios para o funcionamento diario das entidades non reciben valoración suficiente nas actuais bases reguladoras. Por exemplo, pois os gastos en material de oficina, impresións, papelería, suministros ou pequenos gastos correntes, o seguro RC, que é algo que eu creo que é imprescindible que se teña contratado, forman parte do funcionamento normal de calquera asociación e resulta imprescindible para poder desenvolver esa actividade que se sean contratados e que se gaste económicamente cartos nesto, non? As asociacións tamén trasladan dúbidas sobre o tipo de actividades realizadas en colaboración co Concello. Non sei, iso aparece nas bases que non sabe cuáles son realmente puntuables nas actuais bases ou non existir unha definición suficientemente clara nin concreta. Iso trasladaron varios directivos. Do mesmo xeito, as actividades reclaman unhas bases máis permisivas, as entidades, reclaman unhas bases máis permisivas e flexibles no relativo á xustificación económica de algúns gastos, especialmente naquelas facturas ou pequenos pagamentos nos que resulta imposible ou de moi difícil xestionamento, non? O abonamento mediante transferencia bancaria. É dicir, pois, pequenas compras que se podan facer según vas pola rúa ou que se dividan entre distintos membros da asociación. Pois, bueno, é dicir, é moi habitual que nas numerosas actividades tradicionais, culturais e populares das asociacións veciñais, pois, non se poda pagar por banco todo. Ademais, as asociacións consideran excesivamente complexa a actual tramitación administrativa. Bueno, hai que entrar por a plataforma e nada, solicitan poder presentar unha única memoria anual das actividades realizadas. Bueno, isto ven a que exixen as bases
cos anexos, que por certo están en un PDF non editable, é dicir, polo tanto, pois, ou ben usamos algún software por internet ou temos nós algún software con licenza para poder modificar o PDF, senón terémoslo que imprimir, escribir a mao e despois escanear. Bueno, non se pode facer mecánicamente dunha forma sinxela. É dicir, que os anexos de cada unha das actividades había que cubrilo e despois habría que escanealo nun único PDF. Pero se se fai todo en digital é imposible se non se ten un software adecuado. As asociacións veciñais non poden verse obrigadas a presentar proxectos artificiais ou incompletos para adaptarse ás limitacións das bases. O Concello debe de favorecer a transparencia, a justificación real dos gastos e a adecuación das subvencións á realidade do movimento asociativo. Establecer criterios que acaben penalizando as entidades que organizan actividades tradicionais multitudinarias. É dicir, bueno, ademais, existe un importante malestar polo atraso acumulado no pagamento. Isto é moi importante que, bueno, algunha explicación a maiores supoño que nos darán hoxe, porque é moi necesario para poder facer as actividades deste ano ter os pagamentos da subvención do ano pasado. A día de hoxe o Concello de Barbadás xa se atopa fora de plazo para proceder ao abonamento das mesmas, xerando unha situación absolutamente inaceptable para as asociacións veciñais que levan meses asumindo cos seus propios recursos, que a veces non os hai, os gastos das actividades realizadas. Este atraso provoca graves deficiencias económicas, as asociacións limita a súa capacidade organizativa e supón unha falta de respeto institucional cara á entidade que realiza unha importante labor social e comunitaria no municipio. Seguirei na seguinte intervención. Moitas grazas. Ben, pois concordamos co exposición do sentido da moción en que as asociacións de veciños teñen que ser apoiadas sempre polo Concello porque a xente que conforma ou dirixe ou está nas directivas das asociacións de veciños, veciñais, agora que é no caso que falamos, son xente que actúa, que quita moitas horas da súa vida a traballar para os demais, para unir os povos, para manter vivas moitas actividades culturais, moitas actividades como son os magostos, moitas actividades como é o San Xoán, moitas actividades como son colaborando cas comisións de festas patronais de cada parroquia e de cada aldea. E, polo tanto, esa xente temos que apoiala sempre dentro do Concello porque, senón, a xente acaba se aburrindo de estar nas asociacións e, cando tal, esmorece e morren moitas cousas que antes se facían. Polo tanto, o Goberno terá que dicir en que é modificable esas bases para facer, como dicen na moción o Partido Popular, moito máis sinxelo, transparente e rápido todas estas cuestións para que esa xente que traballa por os demais que están cómodos nas súas casas e lles poñen todo feito e se manteñen vivas esas actividades o leve do mellor xeito posible para que non se aburre. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra don Serafín. Sí, bueno, no BNG non concordamos co sentido da moción, concordamos a mellora e o afortalamento do tecido asociativo, pero non co que propón o Partido Popular. E parecenos moi ben que o Partido Popular se preocupe a día de hoxe do tecido asociativo, das asociacións de veciños de Barbadás, pero hai que lembrar que o Partido Popular local usou as asociacións de veciños toda a vida para que? Para caciquear, foi a súa política de sempre, vale? Para nós, para o BNG, as asociacións de veciños deberán parecerse ás xuntas de freguesía de Portugal, nas que se le dá poder á cidadanía e posibilita unha xestión democrática nos propios concellos. Pero isto que proponen vostedes aquí é un querer e no poder, é como un brindis ao sol, unha serie de cuestións para que despois irei punto por punto, pero que acordo por acordo, para un pouco por riba desta tamén o que creo BNG ao respecto dos acordos que se nos traen aquí. Miren, sobre a teoría pode ser unha moción ben intencionada, non o discuto, vale? Pero hai que lembrar que son vostedes políticamente. No goberno da Xunta onde discriminan a xornais nacionalistas como pode ser Nós Diario, de subvencións, porque resulta que hai un día que non emite.
se nos vamos aos acordos punto por punto, mire, acordo primeiro, festas gastronómicas, actividades culturais, tradicionais, non vou entrar no que di o acordo, pero mire, o acordo en sí non pode ser un pan e circo, como fai o señor ese que lle chaman alcalde da cidade de Ourense, que conduza esa política pan e circo, en darlle 100 euros a xente para que se vaya a comprar unhas zapatillas e traer a Panorama para subir e pintar o indio aos escenarios e manter a mocidade enamorada non se sabe de que. Non. As políticas teñen que ir noutro sentido. Non podemos encamiñarnos en favorecer exclusivamente festas gastronómicas. Podemos entender que efectivamente haxa determinadas festas gastronómicas vinculadas a determinadas tradicións, vexas un magosto, vexas unha sardiñada, vexas e tal, pero temos que nas propias bases regular a maneira de que non todo vaya encamiñado nese sentido. E que se hai actividades, véxase, vinculadas á igualdade, vinculadas a teatro, donde non será o mismo traer un día unha persoa a facer unha actividade de teatro que facer unha actividade de teatro que dure 2 ou 3 meses e que dinamice o tecido asociativo en esa parroquia durante 2 ou 3 meses. Entón, habrá que puntualo con X. Non vou a fazer aquí as bases, pero voulle por un exemplo, que non todo é pan. As bases falan dun 20%. Eu non creo que tampouco coincidir a punto por punto sobre estas bases. Pero, bueno, en todo caso, son as bases que hoxe están en vigor. As bases falan dun 20% e vostedes proponen que este tipo de actividades vayan vinculadas hasta un 50% a actividade da convocatoria. Bueno, nós non concordamos este tipo de cuestións. Hai que ir enfocado en outro tipo de matices. O acordo 2. Bueno, pois... Ten que rematar, señor Xafe. Sí. Remato na segunda, grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Boa tarde a todas e a todos. A moción que trae a pleno o Partido Popular para a modificación das bases reguladoras das asociacións veciñais exclusivamente é canto menos sorprendente. É unha moción feita a medida para sacar as castañas do lume ao actual grupo de goberno. Un grupo de goberno formado por 2 concelleiros e o señor alcalde, que en comandita dictan aos colegas do PP os atrancos que non foron quen de solucionar para pagar en tempo as subvencións veciñais e os concelleiros do PP fan unha redacción dunha moción fermosa, non se pode negar, pero carente absolutamente de rigor técnico. Non queiran enganar a veciñanza dando a entender que as bases das subvencións ás asociacións veciñais do ano pasado están mal feitas ou que foron froito da improvisación e da irresponsabilidade política. As bases de 2025 foron aprobadas en Xunta de Goberno da que formaban parte o señor Morgade e o señor alcalde. E recórdolles que non manifestaron a máis mínima preocupación ou proposta de modificación ás mesmas, bases, por certo, que contaban con todo o respaldo dos informes técnicos. Voulles dicir que estamos de acordo en parte da súa exposición de motivos. Vostedes din, o Concello debe favorecer a transparencia e a xustificación real dos gastos. Sí, certo, pero sempre atendendo aos criterios técnicos. Que existe un malestar polo atraso acumulado no pagamento? Eu diría que se quedaron curtos expresando o cabreo monumental que teñen as asociacións veciñais, deportivas e culturais, porque debo lembrarlles que o malestar non afecta só ás asociacións veciñais, pero claro, estas deben ser as que máis votos arrastran ou as que protestaron con máis ímpetu, por iso se centran exclusivamente nelas. Moitas asociacións tiveron que renunciar a facer actividades que viñan facendo ano tras ano, como andainas, organización de festas patronais, competicións, etc. E saben por qué? Porque estamos no mes de xuño e están sin cobrar. Agora ben, tamén expoñen información que non é certa e incluso se atreven a introducir o acordo 4 no que reclaman bases máis permisivas e flexivas no relativo a xustificacións económicas porque resulta imposible realizar pagos mediante transferencia bancaria. Por Deus, non sexan demagogos, nin mintan a veciñanza. Se lles queren facer un favor ao grupo de goberno, fáganllo ben. Miren vostedes, na base 12ª, as bases no punto 13 explícao perfectamente. A acreditación do pago dos gastos subvencionados se realizará por algunha das seguintes formas, preferentemente mediante transferencia bancaria, cheque ou en efectivo. Se justificará mediante a factura ou recibo firmado polo proveedor no que se indique a data do abono e a expresión recibí, cobrado, pagado ou outra análoga. Parecelle pouca flexibilidade? Moitas grazas. Grazas a vostede. Mire,
neste caso vou intervir eu, o que lle podo decir é que suscribimos plenamente o que aporta don Ramón Padrón en relación á importancia que teñen as asociacións veciñais sobre a actividade cultural, deportiva e en xeral do Concello. Pero, bueno, iba a aclararlle o que lle acababa de aclarar a señora vocera do Partido Socialista. As bases son suficientemente pervisivas a efectos do pagamento. Pódese pagar por transferencia bancaria, aportando o comprobante da transferencia, pódese pagar mediante metálico, aportando unha factura que poña pagado, no caso de que sexa unha sociedade, o selo, e ademais ten que estar asinada pola persoa que é responsable dese establecemento no que se realiza a compra. Ben, pagamentos, pois o pagamento non está fora de plazo. O pagamento non está fora de plazo. No seu momento fixeron os decretos a final de decembro do ano pasado, de xeito que pudera ser aplicado ese decreto a todo este exercicio. Por lo tanto, estamos en tempo. O que sí é certo é que se demorou por varias razóns. Primeira razón, porque houve que facer a liquidación da conta para incorporar depois ese crédito ao orzamento. E por outro lado, hai que dicir algo máis. Houbo moitos, e aquí traolle exemplos de erros, nos que as asociacións veciñais non fixeron o seu traballo ben. E aquí hai que facer unha labor de pedagogía, absolutamente de pedagogía, comprometémonos a facela. Explicarelle varios, na última intervención, se me dá tempo, para decirlle cales son os erros e como hai que facer as cousas. A señora interventora leva 2 meses traballando día sí e día tamén no que é a supervisión e xestión do que son estas subvencións. Incluso se lle dio un prazo de 10 días a todas elas as que contemplaban erros para que subsanaran tales erros. E máis, en algún caso hasta me puxen en contacto con asociacións de veciños. Eu, personalmente, para dicirlle, tendes unha notificación no que é a sede electrónica vosa para poder abrila e subsanalo. Mais digo, hai un colectivo que asinou o convenio co Concello o xoves da semana pasada, porque non abriron a súa sede electrónica. Tan pronto asinaron, eu asinei. Estáse tramitando esa subvención. Veremos como queda. Pero non abriron a sede electrónica, e esos son moitos dos problemas que están ocurrindo. Certo é que sí que se poden flexibilizar as bases, non a efectos de control e fiscalización, que o control e fiscalización ten que ser correcto, como marca a lei. O que sí pode ser máis flexible é asustar determinados gastos, contemplar cuestións que ao mellor neste momento non estaban contempladas, como pode ser, por pôr un exemplo, que se me ocurre agora mesmo, as pólizas de seguros. Por exemplo, coroas e cuestións de índole floral. Acabou o tempo, sí. Vale. Pois ten a palabra don Ramón de novo. Bueno, seguimos así o máis rápido posible. Do mesmo xeito, resulta preocupante que o Concello continúe sen aprobar os orzamentos municipais do ano 2026, serán de incerteza tanto no movimento asociativo como para a planificación das distintas políticas municipais. É dicir, bueno, estas cousas, hai cousas que queremos, pero hai que cambialas e se aprobar un orzamento non. As asociacións necesitan estabilidade, previsión e seguridade económica para poder organizar as súas actividades anuais, motivo polo que tamén se considera necesario incrementar a cuantía das subvencións destinadas ás entidades veciñais. Quero recordar que hai un total de, creo que son 16.000 euros, pero, bueno, como máximo podes optar a 2.000 euros. Eu era directivo dunha asociación de veciños xa cando vostedes colleron o goberno, é dicir, o PSOE colleu o goberno en coalición co Bloque, e daquelas, eu creo que é un poquinho máis adiante, xa había hasta 3.000 euros, podías optar unha subvención de 3.000 euros, eso sí que permitía as asociacións levar a cabo actividades no rural na que cada vez se fan menos actividades, é dicir, estánse centrando na Valenzá. Creo que se poden contar cos dedos dunha man ao longo do 2025 as actividades que se realizaron en cada un dos povos. Por o anteriormente exposto, considero necesario introducir unha modificación das bases reguladoras para facer un sistema máis xusto, realista e transparente, adaptado ás necesidades das asociacións. Bueno, o primeiro acordo sería instar o Goberno a modificar as bases reguladoras en xeral, incluso, pois eso, a parte de comida hasta o 50%, non as vou ler todas. O segundo, modificar os criterios de valoración das bases reguladoras, no que sean puntuables efectivamente os gastos corrientes, a RC, a suministro, impresión, papelería. No terceiro, había que clarificar
moito as bases, é dicir, ao reformalas, pois xa se podía saber cuáles son esas actividades realizadas en colaboración co Concello, porque en principio todo o que se fai na cartelería había que sinalar que era colabora Concello de Barbadás, que en moitos casos levou a engano, pensando a moitos veciños que estaba subvencionado ao 100% por o Concello de Barbadás. Pero, bueno, en flexibilizar o cuarto punto sería flexibilizar os sistemas de xustificación. En canto ás transferencias bancarias, quero recordar que sei fehacientemente dunha asociación que pagou en man unha factura e poñía pagado tal e cual, pois non se lle admitiu esa factura. Ao mellor poderíase facer por banco tamén, que non digo que non, pero por lo menos é o motivo que se puxo e o que nos dixeron. É dicir que eso, ahora, eso que leva? Pois a cobrar ben pouco. Realmente as bases non están ben feitas, teno que recoñecer, dado que asociacións que fixeron moitísima labor, moitísimas actividades, ese sistema de puntuación, pois, aparte feito despois de haber feito as actividades, porque xa saliron as bases despois de moitas actividades feitas, pois, bueno, a verdade é que é super difícil. Bueno, en último minuto, pois acabarei de ler estes puntos todos. Moitas grazas. Don Ramón tamén. Moitas gracias. Señor Llobes, cada un pode entender o que queira, pero se non papel pon colabora, é que colabora, que non está subvencionado 100%. Ora, a xente entendo o que lle parece. Bueno, nos vamos, vamos a apoiar a moción, non é porque estemos de acordo totalmente con todas as cuestións, pero en relación a instar ao goberno a que sí, que modifiquen aquelas cuestións que ten que modificar por o explicado na anterior intervención que tivemos, para facilitar o traballo a esta xente. E logo tamén quero dicir aquí que ao mellor unha proposta, logo nós miraremos no que se modifica eso, se estamos de acordo ou non, pero, bueno, a liña na que explicamos creo que xa se entendeu perfectamente por onde van os tiros. O que xa ao mellor sería importante, non o sei, pero ao mellor é unha proposta que deixo aquí encima da mesa, é que, según o que dixo vostede tamén na súa intervención, señor alcalde, que sería ben unha reunión co tecido asociativo, neste caso veciñal, é un pouco para explicar estas cuestións que estamos falando aquí, para que tamén nesas directivas das asociacións pois conten cunha persoa que axilice estes tipos de trámites, porque moitas veces pois nas directivas pois cada un, pois sí, mobilízase a xente para facer cousas e tal, pero despois para facer os papéis a veces sempre é o mesmo a mellor ten moito traballo e demora as cousas, faltan papeles e despois pasan estas cuestións de que pois unha asociación ainda non firmou o convenio ou este tipo de cuestións. Entonces é ben ao mellor que o Concello se reúna coas directivas das asociacións e se poña todo isto en riba da mesa para tratar no futuro de que estas cuestións pois non se produzan e todo fluya de outra maneira. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra don Serafín. Tiña en mente facer unha pequena exposición dos acordos e matizar cada acordo da moción, pero vou empezar por o final, porque senón vexo que non me vai dar tempo. Bueno, en resume, que as bases podemos entender, ou deberamos entender, que ao mellor tamén deberan de un criterio que deberan manterse, poderá ser o da antigüedade na asociación, é dicir, habrá asociacións que teñen unha antigüedade de traballo de X anos e outras que ao mellor aparecen para buscar eses 2 ou 3 mil euros. Igual habría que valorar tamén este tipo de cuestións. Bueno, como dixen antes, nós entendemos o tecido asociativo como unha ferramenta para transformar o entorno máis próximo. Falei antes da Xunta de Freguesía de Portugal. As asociacións de veciños para o BNG non se convirten só en papatorias, que é o que pretenden, o que se trasluce daqui da moción do Partido Popular. Teñen que participar na vida política. Que a moción veña do PP cando vostedes van da man da ultradereita para dar un golpe de Estado encuberto no noso país e no noso Estado, é dicir, non é, a moción non é que este mal. A moción o que pasa é que ven de quen ven. Entón, para nós hai cousas que son inasumibles. Entón, para nós o que hai que pretender é afortalar as asociacións de bases e iso é o que hai que facer. Nos 24 anos do Partido Popular vostedes adicaronse ao contrario de todo o que poñen hoxe aquí.
A política do PP fundamentase en alienar a xente para que non exista poder decisorio nas organizacións de bases. Igual tamén nas propias bases habería que reseñar uns cursos de formación para que esas directivos da asociación saiban como justificar, como cubrir os formularios, como descargar eses anexos non editables. É dicir, ese tipo de cuestións son as que a mellor tamén se deben plantexar nas propias bases para que a xente saiba como facer o seu traballo. E se me queda algo de tempo, en función dos acordos, pois, bueno, sí, decir que, bueno, nós hai cuestións con respecto ao tema dos acordos, do acordo 2, gastos corrientes, que eso dá lugar, bueno, meter aí unha serie de cuestións que propoñen dá lugar a arbitrariedade na concesión. Nos hai que ir ao concreto e ser moi concreto e conciso e dar os puntos precisos nas distintas actividades e non meter aí cuestións que non dá lugar a que para nós non ten sentido. Dice, bueno, o acordo 3, o mismo, ten que existir algo obxectivo, respeto, para evitar a arbitrariedade cando falan de actividades realizadas en colaboración co Concello. O punto 4, cando di que tamén é realizar que cando resulta imposible o aboamento mediante transferencia bancaria. É dicir, isto é un convite á falta de control. Nos entendemos que poden producirse excepcións. Nos podemos que entender que un pequeno promotor que vende Rianxo pois non teña unha TPA e haxa que buscar unha excepción en esa cuestión, pero non polo nunha norma per se para todo o mundo, vale? Non sei como vou de tempo. Sí, vale, grazas. Quedanme cousas, pero... Corresponde a intervención a vocera do Partido Socialista. Don Ramón, as bases non as fixen eu. Non sei por que se dirixe a min. Persoal da área de participación veciñal? 0. Están feitas directamente polos técnicos. Entón, calquera modificación ou cuestión aos técnicos, vale? O voto da agrupación socialista será abstención, porque non nos parece normal que un partido político dende a oposición, sen ter acceso aos servizos técnicos, este propoñendo 11 acordos, nin un máis nin un menos, 11, sin contrastalos. Son os servizos técnicos os que teñen que definir se estas propostas son acaídas ou non para adaptalas ás bases das subvencións. En resumo, isto redúcese a unha pantomima e a pura demagoxia. Pretenden que votemos e decidamos un contido político sen saber se é lícito ou non a nivel xurídico. A isto chamolle eu excusas de mal pagador. Vir en comandita para aprobar decisións políticas pactadas de antemán no despacho do señor alcalde. A relación de simbiose é máis que evidente. A solución está nas súas mans, sin necesidade de facernos cómplices de semellantes perpento. Doulle unha idea. Pasen vostedes aos concelleiros do PP á Xunta de Goberno. Meta aos que vostede considere que comen da súa man e en amor e compañía aproben as bases que vostedes consideren e atéñanse despois ás consecuencias dos criterios dos técnicos. Gustaríame lembrar que no caso, por exemplo, das subvencións deportivas, moito atraso no cobro é debido á falta da xestión do actual concelleiro de Deportes, que non é outro que o señor alcalde, que nin está nin se lle espera. Non supervisa os procedementos administrativos, non dá ordes aos traballadores e, segundo fontes dos técnicos, o expediente sen abrir. As subvencións deportivas están sin cobrar pola súa nefasta xestión. Esta é a realidade. Señor voceiro do PP, o que traen hoxe aquí non é unha alternativa, é ruído político. Nin proposta concreta, nin informes técnicos, só cuestionar por cuestionar. O preocupante non é que o PP critique, é a súa función dende a oposición. O realmente grave é que o goberno compre ese discurso sen ningún fundamento. Dende o PSOE témolo claro. As asociacións veciñais merecen seriedade, non xogos políticos. Traballen e introduzan as propostas de mellora que consideren, pero, por favor, non nos fagan partícipes dos seus pasteleos. E como me queda tempo, creo que, por exemplo, o CET sería unha moi boa ferramenta para a formación deste tipo, non sei quen o comentou, pois formar en entender a sede electrónica, a páxina web do Concello, todos os trámites que se poden facer dende a sede electrónica, como registros, como solicitudes para as asociacións de veciños e de outro tipo, solicitudes de actividades de lecer, que despois no turno de preguntas falarei sobre elo, e moitas cousas, porque axilizan e fan que a vida máis fácil para a veciñanza. Esos serían temas para tratar coas asociacións deste Concello.
Por outra banda, eu tamén ten que estive rematar. nunha directiva da Asociación de Veciños, perdón, cando Freire lle daba 3.000 euros, así directamente a unha asociación fantasma, que non tiña ningún só socio, e solamente Ten que por ser rematar. quenes eran, dabanllos, e outras, traballando e presentando proxectos, recibíamos 1.000 euros. Moitas grazas. Grazas a vostede, control. Teño moito que dicir, a verdade, porque afortunadamente teño unha última intervención. Mire, en todo momento se dixo que estas bases estaban correctamente a nivel técnico. Son boas bases, non se equivoque, son boas bases. Son boas bases. O goberno afirma que son boas bases. Técnicamente son boas bases, pero sí que se pode mellorar, porque todo é mellorable. E cando vostede di que o goberno, estes señores que estamos aquí agora mesmo, nunca dixemos nada en relación a este documento, no que é a Xunta de Goberno, pois mire vostede era responsable de área e sempre se preguntaba por parte de calquera que fixera unha exposición en relación ao asunto que se debatía e que se aprobaba. Entón, preguntouse, vostede explicou. Volvo a insistir, as bases son correctas, por lo tanto non hai nada que dicir sobre elas, pero sí que se poden mellorar en beneficio do que son os colectivos veciñais. Aclarar que os xantares están xa contemplados no que son as bases. Están contemplados con dous criterios limitativos. Por un lado, 20% do total do que é o proxecto da asociación e, por outro lado, o 20% do que é o gasto en sí do xantar. Pero, ademais disso, ten que ir vinculado ao que é un evento propio do lugar. Por exemplo, o San Xoán, por exemplo, o San Antón en Louro, como pode ser un magosto, por exemplo. Non é un xantar, o se organiza unha paparota, por chamar de algún xeito, e se paga. Non. Están xa contemplados agora. Que se pode mellorar, que se pode modificar. Sí, veremos como. Este goberno está disposto a negociarlo. Pero, miren, cando fala vostede das asociacións deportivas, mire, este alcalde é o que chamou a diversas asociacións deportivas. E, de feito, o convenio do que falaba antes, que o asinaron outro día, foi porque o alcalde chamou o colectivo en cuestión, porque senón non habrían a sede electrónica. Non, mire vostede. Dicirlle unha cuestión máis. O Partido Socialista, cando era vocero dese partido, no seu momento, presentou incluso unhas bases para a contratación de persoal. O sea que desde a oposición tamén se poden facer propostas. E, de feito, vostedes acaban de facer agora unha proposta en positivo, como foi o de traballar en diversos viais. É unha proposta constructiva. Esta tamén. E non quero con ilo maquillar nada, porque isto é debatible todo o que se pon aí. Hai cousas que se poden aceptar e hai outras cousas que non se poden aceptar ou que son negociables. E nós querémoslo negociar. Por exemplo, o que acabo de decir, hai nas bases, contemplase, por exemplo, que non se paga o vestiario correspondente a un grupo folclórico, por decir algo. Pódese ver. Nas bases tamén pon que non se pagan as pólizas de seguros. Por que non? Tamén pon que non se pagan viaxes. Viaxes, por exemplo, dunha excursión que poda facer unha asociación de veciños. Por que non? E insisto, non estou dicindo que as bases sexan malas. Estou dicindo que son mellorables e que son restrictivas en certas cuestións que afectan precisamente a gastos ou a innovación de gastos e de actividades que poden facer os colectivos en cuestión. Moitas gracias. Ten a palabra don Ramón. Bueno, acabando Carbases xa me vou ir ao punto 10º, que realmente, se o que se crea é unha mesa de diálogo permanente entre o Concello e as asociacións veciñais para consensuar as futuras modificacións das bases e mellorar o funcionamento das convocatorias, con eso xa iba a ser suficiente. As mesmas asociacións vanlle dicir no que están estas bases sendo moi exixentes. É dicir, hai que darse de conta que son asociacións sen ánimo de lucro, nadie vai enganar, nin a pagar paparotas. Non se poden criminalizar, nin desconfiar, nin ridiculizar porque non sepan facer algo. As directivas poden cometer erros, pero debemos de axudalas. Dense de conta que posiblemente, pois, si se ridiculizan, si se buscan algún tema, depois non haberá xente que queira ser directivo. Porque os erros son administrativos habitualmente. E son administrativos porque se plantaron as bases e non se explicaron. As do 2025. É dicir, non son veciños profesionais. Son xente do pobo que o quere, que quere facer actividades e cousas. Non entendo esta inquina. Non entendo. Ten que rematar. Por certo, as asociacións de veciños, para que o sepa o bloque, tamén lle poden dar caña aos gobernantes. Don Ramón. Non precisan subvención para eso. Ahora paso eu a explicarlle certas
A moción é do PP, si, era o último minuto, non si. Ben, mire, paso agora a explicarlle retrasos, motivos dos retrasos, dos que vostede fala, señora vocera do Partido Socialista. Mire, unha asociación que, por exemplo, non vai a percibir nada porque non asinou a declaración responsable. Está sin asinar. E mandóuselle un requerimento de 10 días hábiles, pero por eso se retrasa. Por eso se retrasa. No, pero digo yo a vostede, porque é a que fala dos retrasos e dos motivos. E con esta asociación falei eu. Non, sino, estou eu falando, non está vostede no seu turno de palabra. Esta asociación non asinou a declaración responsable, polo tanto, non pode percibir ninguna indemnización. Mire, outra, esta non lle dou a volta porque igual se ve moito o... Ben, outra asociación presenta 4 facturas pagadas por transferencia, cousa que é válida, por suposto, e feitas no mes de febreiro, no mes de abril, no mes de xuño, no mes de xullo, no mes de outubro. Ben, esas facturas non teñen, perdón, esas transferencias non teñen factura hasta o mes de decembro. Hasta o mes de decembro. E ademais deso, a retención de IRPF que lle tiñan que facer o profesional que era beneficiario dese pago, non se le hizo, algo absolutamente ilegal. Por lo tanto, non pode percibir. Seguinte, esta, vale, outra, non vou poñer tamén tampouco nome, presenta un proxecto de 3.000 euros, perdón, de 7.000, no que se presenta unha factura justificativa de só 450 euros. Me lo explican. Por lo tanto, que pode percibir? Seguinte, facturas, por exemplo, que aquí, este é o detalle, isto non se ve, este é o detalle absoluto do traballo que fixo o interventor. Isto é unha só asociación de veciños, unha. Aquí infórmase, por unha banda, das facturas que aportan, por outro lado, de como se pagaron esas facturas, e por outro lado, as seguintes facturas non poden admitirse por falta de justificante de pagamento. Pois un está pagado con tarxeta, evidentemente, outro pon descoñecido, outro pon descoñecido, outro pon descoñecido. Entón, redúcese o importe valorado a efectos de pagarlle a subvención. E ese é o problema. Ese é o problema, basicamente. O outro, que di a proposta que fai o Partido Popular, que se pode negociar, pero sempre conforme a legalidade. E a legalidade consiste en fiscalizar correctamente os datos que nos facilitan, as facturas que nos facilitan. Por exemplo, volvo a remitirme, teño aquí suliñado as cousas, non sei se xa este, porque sempre, aquí, sí. Por exemplo, está suliñado por min. Mire, cuestión que se pode modificar, por exemplo, as viaxes de ocio, os gastos de arranxos florais, ramos, centros coroas, pois non hai motivo para terlo que excluir. Non digo que haxa que incluílo, digo que non hai motivo. E volvo a insistir, as bases están ben feitas, Por exemplo, os gastos derivados da concertación, cota e recibos de seguros de responsabilidade civil que contraen as asociacións. Tamén vas eso ben, e din que deben estar. Por exemplo, o tema, a ver, que teño aquí anotacións, as festas patronais ou as comidas. Non hai ningún problema agora mesmo xa para pagalos, que se pode mellorar tamén, podese cambiar. E refírome basicamente á justificación. Pois como se pode mellorar? Pois no proxecto reclamando que se inclúa expresamente que festas gastronómicas se van a realizar. Porque esas sí que se pode valorar. Por exemplo, un magosto. Por exemplo, San Xoán en Barbadás. Por exemplo, San Antón en Loiro. Esas podense valorar. E pódese modificar o porcentaxe ou a porcentaxe na que se valora. Pódese. Non hai ningún problema para eso. Hai no que falar, pero tamén suscribimos un pouco que di o señor Salfín, que as asociacións de veciños non están exclusivamente para facer comidas. É así. Hai que dinamizar culturalmente de outro xeito o que é o Concello, pero podes incorporar porque ao final tamén consiste en socializar. É cuestión de velo. E hai moitas máis cousas que se poden modificar, pero insisto, non porque as bases sexan malas, pero xa lles aclarei. Outro problema, vou aclarar agora outro problema que se suscita precisamente por non explicar as bases. E si que dicirlle a dona Ana Peleteiro que no CET xa se deu información en relación á sede electrónica e toda a xestión desto, xa se deu. E dicir tamén que os cursos de merchandising asistiron tantas persoas como cero no comercio. Cero. Pero, como olvidei de dicirlo antes, non asistiu ninguén. Que foi un curso feito a petición dos comerciantes. Mire,
Que problema hai aquí nestas bases? Normalmente, podo falar de varias asociacións, pero non lle vou a poñer o nome, presentan un proxecto de 5, 6, 7.000 euros. Vale, a subvención máxima é de 2.000, pero depois resulta que xustifican ou presentan documento para xustificar por importe de 3.000, 2.000, 1.500, como foi o caso. E que ocorre? Evidentemente, se presentan un proxecto por X diñeiro, a xustificación que se fai e a valoración que se fai por parte do tribunal avaliador corresponde a ese proxecto, é dicir, un proxecto a mellor de 5.000 euros pode corresponder unha subvención de 1.900, poñamos por caso, pero se presentan unha xustificación por 400, prorratéase, e prorratéase conforme a legalidade desas bases. Entón, pode darse a circunstancia de que unha asociación pois presentou un proxecto por 7.000, xustifica 800, pois non vai cobrar os 800, vai cobrar a prorrata desos 800 en relación ao proxecto que presentou. Entón, que hai que facer nesas bases? Pois seguramente hai dúas opcións, e xa te digo así, hai dúas opcións. A primeira, que se indique expresamente que se exclúe a necesidade de justificar a integridade do proxecto, é unha opción, está contrastado por personal técnico fora do Concello de reconocido prestixio nesta provincia, ou ben tamén decirlles ou por nas bases que xustifiquen ou explicarlle aos colectivos veciñais que si solicitan unha subvención de 2.000 euros, asociacións veciñais ou outros colectivos tamén, si solicitan unha subvención de 2.000 euros, pois que teñen que solicitar simplemente, ou mellor dito, que teñen que justificar simplemente esos 2.000 euros. Non hai que justificar os 5.000, os 4.000, os 6.000, ou o que sexa. É dicir, que presenten o proxecto polo que queren pedir. Ocúrreseme agora mesmo, un clube de fútbol de veteranos, pois se ten unha subvención nominativa de 1.000 euros, pois evidentemente que presente un proxecto por eses 1.000 euros e que indique que é o que quere justificar con ese proxecto. Por exemplo, fichas de árbitros. Se le dan los 1.000 euros e a interventora non ten que verificar absolutamente nada. Nada. E ese é o problema, porque acaban de ver, isto é un exemplo, só é un exemplo, 4 ou 5 exemplos dos problemas de fiscalización que houve, que son moitos máis. Entón, non boten a culpa a ninguén de que se retrasa. Non, leva 2 meses traballando nesta materia. 2 meses. E eu, personalmente, como dixen, encargueime hai persoas que dan fe deso, encargueime de notificar eu, unha vez que asinei, personalmente, a posibilidade do plazo de subsanación de erros. Non? O que sí temos que facer é que cando se aproben as bases novas, se dá o caso, nos comprometemos a falalo, convocar aquí os colectivos afectados con unha persoa para explicarlle en que consisten as bases e como deben funcionar e como deben traballar con elas en relación ao Concello. Moitas grazas. Solicítolle unha intervención pequena dun minuto Non houve ninguna alusión. por alusión. No. Falou directamente a min e se os concedeu a portavoz do PP, solicito por favor un minuto porque por alusións dirixiuse Ana Peleteiro directamente a min, solicito por favor un minuto para decir 3 cousas moi Pero non fixe sinxelas. ninguna alusión negativa, fixena positiva. Por favor, solicito... Non lle vou a dar. Non me vai a dar, Non vale, me queda grabado. Non, o señor alcalde concedeulle un minuto fora de tempo a portavoz do Partido Popular e eu estou solicitando e denégamo. Mire, é que non lle vou a dar por unha razón ben sinxela, polo feito de que as alusións que fixen a vostede foron positivas. As alusións que fixen foi recoñecendo que as bases estaban correctamente feitas. Estáme explicando facturas que eu coñezo dende decembro porque lembrolle que eu formei parte da comisión avaliadora e sei a problemática das asociacións de veciños e non trasladei ella. Espera un momento, por favor. Simplemente lle vou contar o técnico. O técnico pediume que informase a todas as asociacións de veciños e íamos a facer unha reunión, pero a persoa que fixo as bases estaba coartada e tiña que traballar exclusivamente para persoal, senón cortábanos os dedos. Entón, o que fixen foi, solicitoume que lle pasara a información máis importante por WhatsApp que estaba en permanente comunicación coas asociacións de veciños. Ninguna pode decir que nunca as mantiven informadas, tanto de bases, modificacións, cambios, actividades, eventos, todo estaban informadas, cousa que botan de menos a día de hoxe. Vale? E despois,
Que máis? Que informaba por WhatsApp e que estaban informadas. E, repito, as bases non as fixen eu, fixerona os técnicos. E a moción, a proposta de modificación ven por parte do PP. Non sei por que me explica a min. Eu coñezoas perfectamente. Moitas grazas. E moi amable por concederme este tempo. Mire, voulle aclarar unha cousiña máis. O feito de que se menciona alguén polo seu nome non é unha alusión. Teñao medianamente claro. Por favor, que o explique a señora secretaria se é así. Por mencionar alguén polo seu nome non é unha alusión. Non é unha alusión. É así ou non? Pregunto. Non quere falar. Bueno, vale. Eso, primeira cuestión. Pero ademais é que falei en positivo. Pero dito eso, esa persoa da que vostede fala, en ningún momento nos dixo a nós tal cousa. Pero aquí hai persoas que están nas asociacións de veciños e, desde logo, que tamén están en contacto con nós e, de feito, eu contactei con elas. E o señor Morgade tamén. Entón, que vostede coñece as facturas, bueno, pois o que lle tiña que haber feito é haberlle dito a algunha destas asociacións o que tiña que facer, porque se lle din, no, por favor, que isto non é un debate, Entón, esas asociacións, falei eu con elas, e de feito algunha delas nin aportou ningún tipo de solución, dándolle o prazo de 10 días e dicíndolle exactamente que era o que faltaba. Dicíndolle eu. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Resto. Iso teño que ir mal a media. Isto é o expediente número 5, 3810, moción do PP para a instalación de puntos de recarga para vehículos eléctricos no Concello de Barbadás. Ten a palabra o seu vocero, voceira. Vale. Gracias. Boas tardes. Bueno, aproveitando o meu turno de palabra, vou facer dúas pequenas puntualizacións. Nosa moción fixémola en base ás queixas das asociacións de veciños. Desconozco as reunións que houbera anteriores. Nós transmitimos o que a nós non transmiten. E outra pequena puntualización, o señor Sarín, que sabe que lle quero para a vida, pero vostede a veces no fervor político derrapa, porque vostede na moción que traían as compañeras socialistas menciona, sempre aproveita para meter ficha, que o PP fai negocio cos baixos transformados a vivenda. Mire, na Península do Morrazo hai un boom de conversión, ao cual pareceme perfecto, pero usted sabe que goberna na Península do Morrazo, non? Pois nada, non gasto máis tempo. Ben, expoño a moción do mes de xunio. A mobilidade eléctrica constitúe unha das principais ferramentas para avanzar cara á mobilidade sostible, reducir emisións contaminantes e cumprir cos obxectivos de transición ecolóxica establecidos pola Unión Europea e polo Estado español. Nos últimos anos incrementouse notablemente o número de vehículos eléctricos e híbridos enchufables, mais moitos concellos continúan presentando importantes carencias de infraestructuras públicas de recarga, especialmente nos núcleos urbanos e rurais. O Concello de Barbadás debe apostar por políticas modernas, sostibles e adaptadas ás necesidades actuais da veciñanza, favorecendo a implantación deste tipo de infraestructuras e facilitando tanto aos residentes como aos visitantes a utilización de vehículos menos contaminantes. A instalación de puntos de carga pública contribuiría non só á reducción das emisións e á contaminación acústica, senón tamén á modernización da imaxe do municipio e á captación de novos usuarios e visitantes. Ademais, actualmente existen distintas liñas de subvención e financiamento público impulsadas por a Xunta de Galicia, o Estado e fondos europeos, especialmente a través dos programas MOVES, que permiten sufragar unha parte moi importante do custo destas instalacións, reducindo significativamente o impacto económico para as arcas municipais. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta os seguintes acordos. Primeiro, instar ao Concello de Barbadás a elaborar un estudo técnico sobre as necesidades e posibles ubicacións para a instalación dos puntos públicos de recarga para vehículos eléctricos no municipio. Segundo, priorizar a instalación destes puntos en zonas estratéxicas, como a Valenzá,
a contorna da Casa do Concello, aparcadoiros públicos, instalacións deportivas e culturais e núcleos rurais con maior afluencia ou densidade de poboación. Terceiro, solicitar todas as subvencións e liñas de axuda actualmente existentes destinadas á implantación de infraestructuras de recarga eléctrica, especialmente as vinculadas aos programas MOVES e aos fondos europeos de transición ecolóxica. Cuarto, iniciar un plan progresivo de implantación de puntos de carga pública, garantindo que parte deles conten con carga rápida ou semirrápida para facilitar o seu uso diario. E quinto, dar traslado desta moción aos servicios técnicos e económicos municipais para o inicio dos trámites oportunos. Pois ben, como dijo nuestro compañero del partido gallego en la anterior moción, adaptarse. Es lo que nos toca a los concellos. Lo mismo que nos pasa con el comercio, nos pasa con este tipo de movilidad. La Unión Europea ha establecido que a partir de 2035 los turismos y vehículos comerciales ligeros nuevos que se comercialicen deberán ser de cero emisiones, lo que acelerará la sustitución de vehículos de combustión por alternativas eléctricas. Esta transición va acompañada de importantes inversiones en infraestructuras de recarga y energías renovables. En 2025, el vehículo eléctrico ha experimentado uno de los mayores incrementos de su historia en España, consolidándose como una alternativa cada vez más relevante dentro del mercado de la automoción. Las matriculaciones de vehículos electrificados, eléctricos puros e híbridos enchufables aumentaron cerca de un 96% respecto al año anterior, alcanzando más de 245.000 unidades vendidas y representando aproximadamente 1 de cada 5 vehículos matriculados. Muchas empresas ya apuestan por el vehículo eléctrico. Ejemplos claros son Amazon como grandes plataformas, Correos o incluso Viaco acaba de incorporar 3 vehículos nuevos eléctricos en el concello de Ourense. Incluso podemos ver en Barbadás repartidores de paquetería e incluso algún panadero con este tipo de vehículos. Según la Asociación Española de Fabricantes de Automóviles y Camiones, ANFAC, España supera ya más de 50.000 puntos de recarga públicos. Ten que ir rematando, don Roberto. Sí, sigo na seguinte intervención, gracias. Gracias. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, vou falar da moción, pero vou falar primeiro dun tema. Mire, eu non lle digo, pode falar en castelán todo pleno, que non pasa nada. Ahora, mire, no registro das asociacións ou de partidos políticos non existe ningún partido gallego. Entón, vostede pediríalle un respeto e cando nos nomee diga Partido Galego. Ben, e falando sobre a moción. Bueno, nós xa dona Vitoria o dirá, xa nos puxemos en contacto con ela para trasladarlle a inquedanza sobre o tema este, xa creo que fai un ano, e tamén nos puxemos en contacto co actual goberno tamén para ver en que estado estaba este tema. Entón, corresponde hoxe no pleno, que queda en ata pública, en que momento están estas peticións que xa digo, xa nos o trasladamos hai un ano aos membros do goberno. Moitas gracias. Gracias, don Ramón. Tócalle o turno de palabra a don Serafín. Bueno, ainda que me quedaron cuestión no tinteiro vinculada á anterior moción, vou xa deixar isto un pouco para atrás. Bueno, a ver, ao respecto do que di o portavoz do Partido Galego sobre a intervención do portavoz do Partido Popular. Non, mire, non pode falar en castelán todo o pleno. Non pode. Está incumplindo a norma, está incumplindo a lei. Hai unha lei que se chama Lei de Normalización Lingüística, que exixe a promoción da lingua propia deste país. E temos unha obriga como institución en defender a nosa lingua. Hai unha norma que se chama Estatuto de Autonomía de Galicia, que tamén fala da promoción da nosa lingua. Así que, bueno, vostedes son o que son. Dicir, bueno, vale, eu falen no que consideren, pero, desde logo, non é legal o que vostedes fan. E despois o que fan, moitas veces, é que cando a xente veña aquí, o público, se veñan a rir de nós. Bueno, de vostedes, vale, en particular polo que falan. Pero que é normal. Porque é alegal. Se non é ilegal, é alegal o que vostedes fan con respecto á lingua. Vale. E agora xa, co tema que nos ocupa, mire, xa lle dixen, a ver, mire, vostedes están no Partido Popular ou xogan de farol con estas mocións, Eu creo que máis ben é o segundo. Porque xa non teño nin claro que moitos de vostedes estén vinculados ao Partido Popular.
Bueno, sí, por cuestión de idioma, sí, de outro tipo de cuestións, pero en outras xa non o tería ni moi claro, dice. Mire, un Partido Popular que na Xunta de Galiza ten unha política medioambiental afastada absolutamente de todo o que propoñen aquí, que é Sogama. Un queimadeiro, unha gran... Que é Sogama? Que era Altri? A bomba no corazón do país. O destrozo da ría da Arousa, das rías máis productivas deste mundo, a nivel de recursos. Era destrozar o Ulle e destrozar o país inteiro. Eso é vostede. Esos son vostedes. Que non querían en Portugal, querían instalalo aquí. Esas son as súas políticas medioambientais. Por veñan aquí cos coches eléctricos. Claro que hai que ter para a carga de coches eléctricos. Pero hai que facer outro tipo de cousas que vostedes non fan. Mire, ao que hai que por riba da mesa, mire, os conflitos, o conflito eólico, a minería, en proxectos de rede natura próximos, é dicir, vostedes están absolutamente intentando destrozar absolutamente este país, as políticas, vale? Por tanto, nos entendemos que son mocións virtuais e que están pois fora do Partido Popular. Nós claro que concordamos en que efectivamente ten que haber puntos de recarga para vehículos eléctricos en Barbadas, claro que sí. Vou facer unha serie, como se foran emendas, non son emendas, non lle vou emendar os acordos. Vou facer unhas teóricas emendas in voce, pero é simplemente como argumentario político da defensa da nosa posición política, non para emendar os acordos. Se falan do acordo primeiro, instar o Concello, posibles ubicacións de instalación de puntos de recarga. Bueno, ten que haber uns prazos máximos tamén para este tipo de cuestións. Ten que rematar. Porque se non falamos de 6 meses, de X meses, para que non acabe o mandato, non se vai a concretar isto para nada. Entón, polo tanto, para nós no acordo primeiro deberá de un prezo, perdón, un tempo máximo. Grazas, remate na segunda. Vostede. Ten a palabra a vocera do Partido Socialista. Moitas grazas. Pois como non podía ser menos, nós tamén estamos a favor dentro do Grupo Municipal Socialista da transición ecolóxica. Non tanto da transición idiomática, esa xa é un pouco máis traumática. Perdón. Porque vostede fala galego porque o pon aquí no papel, porque lle será máis fácil lelo. Pero, evidentemente, ten razón o conselleiro do Bloque Nacionalista Galego. Hai que falar galego, señor Roberto. Cando un conselleiro está aquí, dos 17 conselleiros, temos que falar galego. Pero, bueno, a min eso sí que me provoca unha transición, pero, bueno, sigo, non se preocupe, sigo. Evidentemente, concordamos co Bloque Nacionalista Galego no feito de que o Partido Popular non é o máis exemplarizante para falar de políticas medioambientais, porque casi que todas as políticas medioambientais que se aplican en Galiza proveñen de Europa, son obligatorias por lei ou do Estado. Entonces, poucas políticas medioambiental ten o Partido Popular, poucos exemplos nos dá. Bueno, supoño que o señor alcalde, agora como defende a Rueda e defende posicionamentos máis cercanos ao Partido Popular, pois dirá que sí, que o Partido Popular ten unha política medioambiental impecable, non o sei. No ano 2022 xa se pediron puntos de recarga, creo lembrar que se denegou esa subvención, e no ano 2025 xa se fixo toda a tramitación por esta conselleira que lles fala para solicitar unha subvención cuxo límite, cuxo prazo límite era o 31 de decembro. Deixeina enviada o día, creo que 18 a persoa que solicita este tipo de subvencións. Entón, agora imagino que Daniel Rey pois nos explicará os pormenores de se a solicitou finalmente ou non a solicitou, porque o traballo técnico e político estaba feito. E xa que falamos de subvencións, bueno, tamén dicir que me sorprende que un partido político traiga unha moción para pedir unha subvención, imagínense. A min que tanto me criticaron que pedía moitas subvencións. Bueno, non me criticaron os meus dentro do meu partido. Pero bueno, agora traemos unha moción para pedir unha subvención. En fin, pero bueno, aproveitando que falamos de subvencións, 1, 2, 3, tiro porque me toca, pediuse a subvención de mellora de instalacións municipais da que se falou neste pleno nunha moción que o tenente alcalde falou que había feito, bueno, que tiña un soño en Santa Uxía e que o mellor podería acometer ese tipo de subvención, solicitar ese tipo de subvención unha vez que xa pasou o plazo, claro, a mellora de
de instalacións municipais. Moitas grazas. Ainda lle quedaba tempo, podía falar un pouco máis. Pois o que quero falar fundamentalmente é que me gustaría ter datos, non lle vexo a gracia, señor alcalde. Isto é un pleno municipal. É un pleno municipal. O que me gustaría ter datos é a espita que levantará agora o señor Daniel Rey, estarei encantada de escoitalo, porque o traballo político, como dixen antes, está feito, ya a memoria técnica está feita, é enviada. Agora xa Moitas pode grazas. rematar. Mire, doña, no, perdón, un momentinho, ten que rematar, pero mire, sabe vostede de que me reía? Pois de que teño o teléfono aberto e con noticias, sabe? Entón fale con propiedade, por favor. Corresponde 3 minutos. Eu non levanto ninguna espita, Vitoria, por favor. Está solicitada conforme deixou feito Vitoria. Pareceme correcto, está solicitada o día concretamente 19 de decembro de 2025 que coincide ca súa dimisión. Foi solicitada un punto de recarga por valor de 14.661,99 euros según proxecto técnico para instalar aquí ao lado do Concello. Agora mesmo o único no que podemos diferir un pouquiño, en eso sí, porque estou falando ca técnica Rosa do INEGA, porque antes de darlle trámite final a esta subvención, pois tiña unha dúbida aquí se habíamos feito ben a solicitude. E non quero decir que a fixera vostede mal, dona Vitoria, porque, evidentemente, isto, pois, nese momento, o mellor, o criterio para solicitar esta subvención era esta. E solicitouse un punto de recarga de doble cable, por decirlo xa maneira, de doble enchufe, pero aquí ao lado do Concello, como dixen, aí ao lado da plaza de mobilidade reducida, pero solicitouse para acceso privado nunha zona de estacionamento de empresas privadas e públicas para dar servizo á súa propia flota. Quere dicirse isto que solamente sería útil para os coches do propio Concello. Vale. E nós estamos preguntando e traballando no sentido de convertila nun punto de recarga de acceso público. Subvenciónase menos por parte do INEGA. Tería que poñer máis cuartos o Concello, pero entendemos que sería máis útil. Cal é o único hándicap? Que ou ben o Concello se dá de alta como operador destes puntos de recarga, é dicir, porque evidentemente este punto de recarga pois conleva un gasto para o usuario. Quen vai a recargar aí pois paga a cuota que se estableza. Entón, tería que ser o Concello o que se dá de alta como operador ou ben sacar a licitación ese servicio. E estes son os detalles que lle podo ofrecer. Deses 14.661,99, se o facemos de acceso público, o INEGA subvencionaría o 30%, en torno a 5.000 euros. E, por outra parte, pois sería o 60% nesta ubicación. E uso que se lle pretendeu dar con esta solicitud de subvención. Eu penso que todos estamos de acordo en que o acceso público, aínda que o Concello lle salga un pouco máis caro, pois ao final tamén que co ingreso que genera esa licitación, pois que pode amortizarse nun breve espacio de tempo. E se teñen algunha dúbida, pois sin problema ningún, saben que me poden facer cualquera pregunta. Don Roberto, ten 3 minutos agora. Sí, gracias. Señor Ramón, le pido disculpas por haber traducido en mi castellano no normativo el nombre de su partido. Cierto. Y el sentido de la moción es tres cosas para mejorar Barbadás, señor Sarín. No traemos mociones tipo, no traen ustedes Simer, no. Esta es una moción hecha por nosotros, humildemente, para intentar mejorar. Por eso estaba argumentando la moción con datos. El 54% de los municipios de más de 3.000 habitantes ya tienen al menos un punto de carga rápida. Entre los municipios de más de 10.000 habitantes el porcentaje sube al 78% para carga rápida y además el 94% de los municipios de más de 10.000 habitantes disponen de al menos de un punto de recarga público o semipúblico. En España hay aproximadamente 8.132 municipios, más de 7.500 municipios tienen menos de 20.000 habitantes y están todos en ese 94%. Barbadás no puede vivir ajeno a esta realidad, dado que nuestra situación estratégica, al estar conectados con la A52, eje clave entre Galicia y la meseta, atraería al tráfico de paso
que pararía a recargar con el consecuente gasto en la hostelería y el comercio local, que lo acabamos de abordar. Hay que hacer nuevas políticas, no políticas a la antigua usanza. Tenemos que adaptarnos a lo que viene. Y a día de hoy en Barbadas solo disponemos de 2 puntos de carga, los cuales están en supermercados, obviamente pensados para sus clientes. Por lo tanto, suelen estar ocupados, y uno de los cuales permanece cerrado de noche, y el otro alejado del núcleo de la Valenzá, lo cual los hace inviables para que los vecinos que quieran recargar mientras están en sus casas les sea poco atractivo. Nuestras propuestas son sencillas, creemos, y factibles como recogemos en los acuerdos. Intentar acogernos al programa Moves 3 de la Xunta, que es la principal línea de financiación para infraestructuras de recarga de vehículos eléctricos, que pueden cubrir desde el 20 al 80% del coste subvencionable. El Fondo de Compensación Ambiental también de la Xunta, que dispone de ayudas específicas para entidades locales destinadas a proyectos de sostenibilidad energética y reducción de emisiones. El Ministerio de Transición Ecológica también está impulsando nuevas líneas como programas para corredores de carga orientados a ampliar la red pública de carga rápida y ultrarrápida, aunque están especialmente dirigidos a puntos estratégicos, pueden generar oportunidades para proyectos municipales. Y como no, los fondos Yes Generation, que también acogen muchos proyectos municipales de movilidad sostenible que están siendo financiados a través de fondos europeos, con el Plan de Recuperación y Transformación y Resiliencia. Estos fondos también permiten sufragar tanto la instalación de cargadores como las obras eléctricas necesarias para los sistemas de gestión y digitalización de tales infraestructuras. Para un municipio como Roberto. Sí, perdón, aprovecho el último minuto. Grazas. Ten a palabra don Ramón Padrón. Bueno, sin ánimo de ser aquí pedagogo, cando empregue o nome é don, e cando o seu apelido señor. Don Ramón ou señor Padrón. Bueno, vostede pode... non, excelentísimo nada, eso xa está. Eso está fora de... Creo que era dos tempos de... antes de chegar a democracia a este país. Falle un flaco favor o que falamos aquí moitas veces do tema do galego, defender o galego, e nós, nun dos argumentacións nosas, é que nós somos os que temos que dignificalo para que os demais vexan que é a nosa lingua e que é bo aprendela e usala. Entón, falle un flaco favor non facendo así neste pleno. Eu non lle vou a decir que ten que falar en galego, pero, bueno, eu creo que me entende. Con respecto á moción, bueno, baixando a realidade do que aquí se expuxo, está claro que a día de hoxe o máximo que podemos optar é a ter un punto con dous, o sea, un punto con 2 puntos de recarga, vía por o INEGA ou vía, o sea, ou sendo o Concello o promotor ou sendo por licitación do tema. Ben, eu creo que si eso é o único que podemos aspirar de momento, que xa é bastante complicado, pero, bueno, que o punto de recarga sexa máis ben na Valenzá, non aquí no Concello. Entonces, o primer punto, o sea, o primer sitio onde ubicar isto, o primeiro que veña, se o conseguimos, pois que sexa na Valenzá, porque máis ou menos queda para todos a veciñanza do Concello. Aquí non creemos que sea o lugar axeitado para poñer ese primeiro punto de recarga no caso que o consigamos colocar. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista. Sí. Ben, mire, eu non vou entrar en ese tema, en ese tipo de disquisicións que se traen os portavoces ao respecto do tratamento, si don, si señor, si tal. Eu, con que nos falemos con cordialidade, a min podenme chamar Sarín, que como me chaman ali na calle, e eu vou nos atender perfectamente a cualquiera de vostedes, sin ningún problema, non necesito ningún tratamento ao respecto, vale? O que hai que ter a cordialidade e o respeto debido aos compañeros da corporación, que iso é que moitas veces non se dá ao respecto das intervencións e ao respecto de outro tipo de cuestións. O demais é parafernalia, vale? Da que eu non como, e ni me parece oportuno nin gastarlle un minuto.
O respecto de que se traemos mocións tipo, dice o portavoz do Partido Popular, sí, bueno, a ver, nos a veces traemos mocións tipo, xa expliquei varias veces, nós temos detrás unha organización política que a que os compañeiros da corporación refrendamos os posicionamentos políticos da nosa organización e, por lo tanto, traemos mocións do BNG, lógicamente. Outros non poden traelas, porque se trouxeran un posicionamento político do Partido Popular de mau de Vox, dando golpes de Estado nas institucións, eso non sei se vostedes o avalarían. E outros, pois, son clubes de amigos que están por detrás de distintas tal e que, lógicamente, tampouco pode haber mocións de ámbito nacional porque non ten quen llar faga. Bueno, xa ao respecto xa da proposta que falaban, o acordo primeiro falaban dun estudio técnico, non sei, falamos de uns 6 meses, para que concretar, para que non acabe o mandato e poder concretar un pouco ese tipo de cuestións vinculadas ao estudio técnico. O acordo 2, os puntos onde se debe de ubicar, lóxicamente falan da Valenzá, falan agora desa proposta da Casa do Concello que deberá ser evidentemente o noso criterio tamén público, porque senón non ten sentido, pero hai que ter en conta se está o tema da accesibilidade para persoas con mobilidade reducida, se iso se contempla ou non nos proxectos, se habería iluminación en estes puntos, se habería seguridade nocturna, se habería unha serie de cuestións que realmente deben de estar, porque non é o mesmo case un punto de recarga nunha gasolinera onde pode haber persoal de día ou de noite que este ubicado nunha zona pública. Hai que establecer serie de criterios vinculados a esa mobilidade reducida, iluminación e seguridade nocturna. O acordo terceiro falan das subvencións. Bueno, había que plantexarse se habería unha partida orzamentaria ao respecto. O noso criterio creo que non. Foi bastante difícil estudiar os orzamentos tamén que presentaron aquí no seu día, pero, bueno, en todo caso, tamén cuestionamos isto. E habería que concretar mínimamente tamén 2 puntos de carga rápida en 2026 con respecto ao acordo cuarto, porque senón de pouco vale estar aquí divagando se non se concreta. E había que facer tamén pois un estudio previo respecto da tensión eléctrica, o respecto das distintas fluctuacións que pode haber ao respecto deses puntos de carga. Plantexámonos tamén se contempla en algún sitio a monitorización das posibles averías, se hai responsabilidades vai haber con respecto ao vandalismo, se hai sinalización, sinalización de accesos, pagamentos de distintos tipos e campaña de uso, tamén unha campaña de educación para que a veciñanza, como falábamos antes, que a propia asociación de veciños, que ten que haber cursos de formación tamén ao respecto dos directivos das asociacións de veciños, tamén ten que haber cursos de formación con respecto a este tipo de cuestións. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Moitas grazas. Bueno, aclararlle que non fago solicitudes. Un concelleiro, en principio, nin fai, ni solamente firma. Bueno, neste caso creo que quen firmaba era o alcalde. En todo caso, a complexidade técnica evidentemente xa coñecíamos, xa se puxo de manifesto ao longo de todo o debate, en todas esas cuestións como a seguridade, a ubicación, todas esas cuestións que a licitación, que non sería netamente público, todas esas cuestións xa se puxeron de manifesto e esa complexidade foi o que leva a ter que darlle unha pensada a este tipo de iniciativas, pero evidentemente nos estamos de acordo con que se leven a cabo este tipo de iniciativas, sobre todo tendo en conta que a Valenzá é o núcleo máis poboado. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Tenente Alcalde. Bueno, por puntualizar un poquinho e detallar o que é a tramitación desta subvención. Como se dixo aquí ao principio, pois, aínda que con quen falamos é a técnica do INEGA, que pertence á Xunta de Galicia, pero porque están delegadas as competencias, pero realmente a petición de subvención é do Ministerio para a Transición Ecolóxica, Instituto IDAE, e o Plan Moves 3, que corresponde ao Plan de Recuperación e Resiliencia, se non me equivoco, se chama. Con respecto á ubicación, o proxecto ben vinculado a unha ubicación concreta. É dicir, se neste primeiro momento podemos, se nos permiten cambiar dende o INEGA esa pequena digamos, ese cambio de acceso privado a acceso público, pero a ubicación ten que ser a que se pediu no seu momento. Non é mala ubicación, tendo en conta que, bueno, pues, estamos na casa consistorial e eu aí non me nego a que en sucesivas convocatorias se poidan seguir
seguir pois solicitando este tipo de subvencións. Agora, evidentemente, pois que as restriccións presupuestarias ou máis ben as previsións presupuestarias que temos que ter en conta para este tipo de petición de subvencións. Por detallar así un pouquiño, isto, tipoloxía do proxecto, eu podo facilitarlo, non hai problema ningún, creo que ademais está no libro de decretos, se non me equivoco. Implantación de infraestructuras de recarga de vehículos eléctricos. Este, en concreto, é un sistema de recarga semirápida, de potencia igual ou superior a 15 kW e inferior a 40 kW. Estaba previsto, a previsión de execución do proxecto por anualidade está previsto, non entendo porque isto é así, non estou falando de mala tramitación por parte da concelleira nin por parte de funcionarios, pero o porcentaxe de execución prevista era do 100% no ano 2025, e cando se solicitou foi a finais de decembro do 2025, co cual non me cuadra eso, pero é o que estamos intentando arranxar estes días cos técnicos do INECA, que tamén teño que dicir que a verdade é que son espectaculares e nos están facilitando todo o tramitación e o cambio deste expediente. E como dixen antes, pois o orzamento de 14.661 é para 2 vehículos eléctricos en concreto. Vale? Moitas gracias. Ten a palabra don Roberto, un minuto máis. Sí, rápidamente, por terminar. Señor Serín, sí, le menciono las mociones tipo porque, como usted bien acaba de decir, divagamos, dedicamos tiempo y esfuerzo a mociones a veces que son del Parlamento, no son de Barbadas, sinceramente. Y nada, como bien decimos en nuestro acuerdo quinto, los servicios técnicos municipales son los que tienen que determinar qué tipo de informes se necesita y entendemos que la gestión de los puntos de carga puede ser de 3 tipos. Si no hice mal los deberes, que es municipal directa, entiendo que inasumible, una concesión a una empresa privada, el ayuntamiento le cede el espacio mediante licitación y la empresa se encarga de la inversión, instalación y explotación, y el modelo mixto de público-privado, que el ayuntamiento aporta los terrenos y la empresa realiza la inversión y la explotación. Nada más, creo que me queda en el tintero. Simplemente el motivo de la moción era aportar o intentarlo. Gracias. Grazas. Varias cousas que lle vou a comentar. Primeiro, é interesante que se faga no seu momento unha solicitude con ubicación no Concello, porque aquí está e consta expresamente que é no entorno do Concello, e agora a voceira do Partido Socialista fala de que había que cambiálo para Valenza. É chamativo, simplemente é chamativo. Bueno, pero por outro lado quero lembrarlles a todos vostedes que Barbadasa foi pioneiro, porque vostede indicou unha serie de datos de concellos que teñen xa implementado os surtidores, chamemos así, de enerxía eléctrica para os vehículos eléctricos. Ben, pois Barbadasa hai anos, isto foi un goberno en coalición co Bloque, que contempla bonificacións no IBI precisamente para vehículos para vehículos híbridos ou eléctricos, por exemplo. Eso hai no que dicir tamén. E, por outro lado, tamén hai que dicir que tamén hai bonificacións para aqueles domicilios que teñan instalación para suministrar vehículos eléctricos, para suministrar enerxía aos vehículos eléctricos. E, por outro lado, tamén aclarar unha cousa que quería aclarar o tenente alcalde, pero que hai que dicirlo. Nós témonos que dar de alta como operadores. É dicir, que, ademais do trámite que hai que facer pola subvención, leva un trámite adicional complexo, pero bueno, que traballamos neso. Só por puntualizar o que dixeches, Roberto, que sí que podes animar a unha empresa a que faga inversión e tal, pero tens que facilitarlle un espazo público. Exactamente. E por outro lado, aclararlle a unha concelleira do Partido Socialista, cando fixo mención das alusións, cando se entrega ou se concede a palabra por alusións, di la palabra por alusiones, bueno, traducir o galego, que la palabra por alusións se concede cando un intervinte foi mencionado de forma directa ou indirecta durante un debate e esas referencias poden afectar ao seu honor, a súa conducta, a súa actuación. Punto. Non máis. Para aclararlo, por si acaso, Vale, pero aí falaron de conductas similares. Votación. Notas a favor da moción. Agora a señora Victoria está rindo, como dixo que me ría eu.
Bueno, pois vostede, entón, mire vostede. Votos a favor. Verdad? Non, unha. Vostede abstense, non? Non, se se vai, se vai se voto abstención, pero se xa lle pregunto pode contestar. Non teño que dicilo, podo lle preguntar tamén. Abstención? Vale. Pasamos ao seguinte punto de orde do día. Que é a moción do BNG a prol dun servizo de bos días cole eficiente e universal nos CELs de Barbadas. Ten a palabra o seu voceiro. Eu convidaría a algúns de vostedes a ver algún pleno fora deste concello tamén, Señor Sáenz, cando queda. Bueno, por empezar por o final, digo por do Partido Popular que traemos moción de Parlamento. Eso expliquei aquí varias veces. Aquí podemos vir a falar de fochancas, de puntos de luz e de silveiras nas beiras rúas. Vale. Que tamén, pero tamén podemos falar de política en xeral, ou non? Se vai estar limitado o Parlamento con os seus diputados, desde aquí non vamos a arranxar a vida, pero podemos por riba da mesa posicionamentos políticos para ver tamén dilucidar os posicionamentos que temos demais, sí ou sí, sí ou non? Bueno, entón, por respecto da moción que trae sobre BNG, unha moción a prol dun servicio de bos días cole eficiente e universal nos CEIs de Barbadás. Foron varias as ocasións nas que ao longo do presente mandato este grupo municipal rexistrou iniciativas neste concello co objetivo de que o servicio de bos días cole sexa universal e dé a cobertura a todas as familias solicitantes. Así, no pleno ordinario do pasado mes de abril, presentamos unha pregunta na que se cuestionaba se o servicio tiña previsto incrementar o número de prazas ofertadas no servicio de bos días cole co fin de cubrir a totalidade da demanda existente entre o alumnado solicitante dos dous CEIs de Barbadás. A resposta foi que se estaba a estudar a posibilidade de aumentar as plazas para evitar que ningún neno ou nena quedase fora do servicio. Porén, a día de hoxe non se ten concretado ou non nos consta ninguna medida efectiva nesta dirección. A situación ameaza con repetirse, como xa aconteceu en cursos anteriores, nos que numerosas familias quedaron sen acceso ao servizo. Esta realidade está levando a que moitas destas familias a procurar alternativas noutros centros educativos, como o Colexio Luís Vives, onde se ofrece gratuitamente durante o primeiro ano o servizo de madrugadores, o bos días cole, comedor e actividades extraescolares. Esta situación está xa a ter consecuencias negativas na matrícula dos centros públicos do Concello. Para o curso 26-27 prevese unha matrícula aproximada de apenas 10 alumnos no CEIP Filomena Dato e de 20 no CEIP Rusidoiro. Datos que deben alertar a Corporación Municipal sobre a necesidade de reforzar os servicios complementarios vinculados ao ensino público. O Concello de Barbadás debe poñer encima da mesa todos os recursos posíveis para garantir a cobertura deste servizo ás familias que o precisen, xa que de pouco serve contar con centros públicos de calidade se outros centros privados ou concertados ofrecen mellores condicións e servizos complementarios para atraer ao alumnado. No pasado pleno ordinario, tanto o equipo de goberno como o Partido Popular defenderon un incremento de asignación por asistencia a plenos, comisións informativas, asistencia a xuntas de portavoces, para as concelleiras e concelleiros da Corporación Municipal. Nesa mesma sesión plenaria, o noso grupo xa propuxo que as partidas inicialmente previstas para incrementar esas indemnizacións se destinasen á contratación do persoal monitor que permitise reforzar o servizo de bos días cole no caso de ser necesario. Ademais, entendemos que a partida denominada base 42 dos orzamentos municipais relativa a retribucións e indemnizacións dos membros da corporación vai contar con un remanente importante. Das 4 dedicacións exclusivas aprobadas ao inicio do mandato, que posteriormente chegaron a ser 5, tras os acontecementos producidos no mes de decembro, actualmente só permanece unha dedicación exclusiva. Por lo tanto, o remanente desa partida poderá destinarse aos fins antes reseñados. Entón, o Grupo Municipal do BNG solicita ao Pleno do Concello a corporación do seguinte acordo. O Concello de Barbadás destinará o remanente da partida orzamentaria base 42 dos orzamentos municipais a contratación do persoal necesario para garantir un servicio de bos días cole universal e gratuito no CEIP Filomena Dato e no CEIP Rusidoiro. Me queda algo de tempo pois para... Vale, bueno, vai explicado na propia exposición. Nos, no pleno de abril, fixemos unha pregunta nese sentido, porque había unha recollida de sinaturas
tamén na rúa, porque había unhas inquedanzas nas AMPAs, porque había un déficit de prazas ofertada no servizo de bordía escola que xa viña de anos anteriores. E preguntábamos se o equipo de goberno ten previsto incrementar de xeito que se curva a demanda existente de todo o alumnado solicitante. A resposta que se está a estudiar a posibilidade de incrementar, pero para que ningún neno quede fora. Isto ven a decir que nada se fará. Que se está a estudiar, estudiará, se non estudiará, fará, non se fará, a sensación que dá é que nada se fará ao respecto. Que se ofertarán as que teñan en mente e se alcanza correcto, e se non, pois que queden sen o servizo. No pleno ordinario de maio, registramos tamén unha solicitude na que pedíamos, especificaba eu tamén a propia moción, que era que o Concello debera de reorganizar o servizo de bordía escole de xeito que ningún neno ou nena dos CEIs Filomena da Torosidoiro quedara sen acceso ao servizo e que o Concello destinara as partidas orzamentarias inicialmente previstas para o incremento das indemnizacións por asistencias das concelleiras desta corporación a órganos colexiados a contratación de persoal monitor que permita reforzar o citado servizo de ser necesario. Se había tanto interés por parte do goberno e dos representantes ou polo menos dunha parte do Partido Popular no anterior pleno na suba destas indemnizacións por parte dos concelleiros e das concelleiras, nós entendíamos que efectivamente este diñeiro vai moitísimo mellor gastado se fose preciso nesa contratación de monitores que permitiran que ese servizo fose gratuito e universal e non entrar en cuestións... Agora ten que rematar. Vale, pois remato na segunda intervención. Grazas a vostede. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias. Bueno, isto de cara a xente que nos está vendo. Don Xarín e don Roberto, o debate que tiveron antes foi ridículo. Porque mocións tipos traen vostedes, don Roberto, mocións tipos do Partido Popular aquí, vamos, eu vin moitas, a máis con relación con temas do Estado español, que non tiñan nen que ver con isto aquí. Entonces, que viñan que ordenaba o PP mandala a todos os lados e había que mandala. Entonces, non tiñan ese debate ridículo porque as levan traído. Levan a traído, senón mire para atrás todas as mocións de dúas legislaturas para aquí e xa verá. Entonces, non teñen un debate tonto porque tanto uns como os outros tranas, entón non sei a que ven ese debate. E con relación á moción, señor Núñez, mire, o PP fai demagoxia a veces, que vostede enfrentase moito contra eles, pero esta moción de demagoxia, vostedes gana por goleada. Porque o Bloque Nacionalista Galego, que é o que defende que aquí os impostos teñen que pagar uns máis que outros e tal, que se as familias numerosas e tal, ahora de repente un universal e cos cuartos deso que se iba a aprobar tal, isto que é? Como cando viñeron aquí co tema do fútbol dicindo que o fútbol tiña que ser gratis. Non se acorda? Acórdase? Gratuito. Estaba hecho de xente aí. Gratuito. O sea, xa non que ainda pagan, que o que nos sale cada rapán 500 euros, pero bueno, pasou a pagar 150 ou 160, non lembro ben. Cando se pagaban 80 ou algo así. Pero vostedes, gratis. Cando no 2015 non querían dar un duro para o fútbol. Lo dixeron a mí. Entonces, demagoxia non. E menos con estes temas. Por querer alcanzar un puñado de votos dos pais, dos rapaces, esas cousas. Por favor. Por favor. É que a veces critican a bancada de enfrente certas actitudes e outras cousas e despois vostedes veñen cunha moción desta maneira. Nós vamos a traballar para que se aumente a aportación do Concello para este servicio e se mellore e se incremente, non que vaya para atrás. Ahora, isto explique vostede a liña do Bloque Nacionalista Galego defendendo un universal. Moitas grazas. Perdón, se me quedaba un segundo. Casi nada. Ben,
tal como estaba o acordo non o vamos a aprobar. Entonces, si quere modificalo dicindo que o Concello de Barbadás traballará a ver, eu xa non o escribín porque xa sabía que non iba a aceptar, entón xa non perdín o tempo. Corresponde a palabra ao Grupo Socialista. Sí. Ten 3 minutos a voceira do Grupo Socialista. Bueno, nós temos varias cousiñas que decir respecto á exposición de motivos. Non consideramos que o decaemento de número de alumnado nos dous colexios teña que ver con este servicio especificamente. O número en negativo do alumnado do número de alumnado dos dous colexios vai baixando dende o ano 24, tanto nun colexio como en outro. Entonces non consideramos que este sexa realmente o motivo, non? Porque deixan de acudir ao colexio. De feito, tamén vemos na escola infantil nos últimos anos que cada vez quedan máis plazas libres, entonces isto indica tamén pois unha falta de natalidade que despois repercute se non temos nenos nas escolas infantiles e porque non hai nenos suficientes e se quedan esas plazas e que despois tampouco van a encher os dous colexios que temos actualmente. Penso que solicitaríamos unha modificación deste acordo. Non consideramos tampouco que deba ser un servicio universal nin gratuito. Por que? Porque é un servicio que se fai para conciliación familiar. Entonces, aquelas persoas que reúnan eses requisitos, pai e nai ou parella dese neno ou nena que estén traballando e lle é incompatible para acudir ao colexio, pois teñen este servicio para que poidan deixar no servicio de Bos Días Coles con anterioridade ao inicio das clases. Gratuito, pois por o mesmo motivo. Si a familia está traballando, consideramos que é pois unha pequena aportación, xa que dentro do Concello sempre hai que prestar recursos, pero estes recursos teñen que ser sostibles, non poden ser así a lixeira pois gratuitos. Entonces gustaríanos que considerara estes dous términos que aparecen nos acordos e si estaríamos de acordo entonces ca moción de que, bueno, pois que se utilice esa partida orzamentaria para pois a contratación de personal si é posible. No último curso non foi posible. Non foi posible primeiro por o espazo, porque non solamente se trata de contratación de persoal. Nun en concreto non había espacio dito por o equipo directivo nun consello escolar ao que eu asistín e así aparece nesa acta. Non hai espazo disponible. E o sitio que se utiliza actualmente pois son 60, 64, 65 ás veces cos eventuais os 66 e están realmente xa que non nin cumplen a ratio nin o espacio. No Ruxidoiro, en cambio, si é posible e aí sí que sería posible acadar pois a contratación de un novo personal para aumentar este número de nenos e nenas atendidos. Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Desde o noso grupo compartimos a preocupación pola conciliación familiar e pola necesidade de mellorar os servicios complementarios nos centros educativos públicos de Barbadás. Agora ben, tamén debemos actuar con responsabilidade e rigor á hora de facer propostas que afecten ao funcionamento económico organizativo do Concello. O BNG presenta esta moción intentando trasladar a idea de que a única solución pasa por destinar remanentes e modificar partidas de maneira improvisada, pero esquecen que un servicio público debe planificarse con criterios técnicos, legais e de viabilidade económica, non mediante anuncios populistas e de última hora. O Partido Popular preocúpase desde o primeiro momento polos problemas reais das familias e dos pais afectados, asistindo a reunións coas partes implicadas, escoitando directamente as persoas afectadas e traballando para alcanzar consensos razoables. Esa é a forma seria de facer política, dialogar, escoitar e buscar solucións viables, non utilizar as dificultades das familias como ferramenta de confrontación política. E convén tamén recordar que o servicio de Bos Días Cole foi implantado polo Partido Popular. Polo tanto, sabemos perfectamente do que falamos cando defendemos este servicio e a súa importancia para a conciliación familiar en Barbadás. Foi unha medida impulsada pensando nas necesidades reais das familias e non nunha proposta oportunista
presentado únicamente para buscar titulares políticos ou facer un vídeo. O incremento da demanda require estudo, previsión de persoal, seguridade, espazos e financiamento estable, non simples anuncios. Porque gobernar non é só pedir máis servicios, gobernar é garantir que esos servicios poidan manterse no tempo con estabilidade, responsabilidade e seguridade xurídica. En segundo lugar, resulta demagóxico, señor Sarín, vincular as indemnizacións dos concelleiros e concelleiras coa conciliación das familias, como se unha cousa fose incompatible ca outra. O funcionamento democrático desta corporación non pode utilizarse como arma política nin como excusa para xerar confrontación entre representantes públicos e veciños. Tamén sorprende que o BNG fale agora de universalidade e gratuidade total, sen explicar con claridade o custo real da medida, nin como se sostén económicamente no futuro. Non defendemos seguir reforzando os servizos educativos e de conciliación, pero facendo desde a responsabilidade, a planificación e o diálogo coa comunidade educativa, como xa fixemos na última reunión, evitando crear falsas expectativas ás familias. O importante non é facer política coas necesidades das familias, senón ofrecer solucións reais, serias e sostibles para Barbadas. Gracias, señora Carta. Ten a palabra o señor Morgade. Boas tardes de novo a todos. Mira, o Goberno entende que esta moción é parte dunha visión incompleta da realidade porque ignora o esforzo que xa se está a realizar deste Concello para mellorar o servicio dos Bos Días Cole, ademais de ser un planteamento nada progresista da súa parte. Compre lembrar que o Goberno Municipal xa adoptou unha medida concreta e efectiva, ampliar as prazas dispoñibles de 60 a 80, un incremento de máis do 33%. Non estamos, polo tanto, nunha administración que permanezca inmóvil ante estas necesidades das familias, senón ante un Concello que escoita, analiza e actúa. Resulta fácil presentar propostas que prometen a universalidade e a gratuidade de todos os servicios. O difícil é gobernar, establecer prioridades e garantir que cada decisión sexa económicamente viable e sostible no tempo. Porque os recursos públicos non son ilimitados e a nosa obriga é administralos con responsabilidade. Esta moción non achega datos sobre a demanda real existente tras a ampliación das prazas, non incorpora unha memoria económica e tampouco explica como se financiará de maneira estable e contratación de novo persoal. En definitiva, formula unha promesa, pero non ofrece unha solución rigurosa nin responsable. Nós compartimos o obxectivo de favorecer a conciliación das familias e de mellorar os servicios educativos e sociais do municipio. Precisamente por iso creemos que as decisións deben adoptarse sobre a base de necesidades acreditadas e non mediante anuncios que pode crear expectativas difíciles de cumprir. O Concello xa deu un paso importante ampliando significativamente a capacidade do servicio. O razoable agora é avaliar os resultados desta medida, comprobar a evolución da demanda e actuar en consecuencia en lugar de comprometer novos gastos estruturais sen a información necesaria. Por responsabilidade, por rigor na xestión dos recursos públicos e porque xa se deu resposta ao incremento de demanda mediante a ampliación das prazas de 60 a 80, o Goberno votará en contra desta moción. Porque gobernar non consiste en prometer máis, senón en cumprir o que se promete e garantir que os servicios públicos sexan sostibles para todos os veciños e veciñas de Barbadas. Moitas grazas, señor Morgade. Ten a palabra o vocero do Bloque Nacionalista. Vou intentar contestar un pouco a todas e a todos. Pero, bueno, a ver, mire, non só que estamos pondo por riba da mesa é que, efectivamente, temos que pôr uns servizos públicos nos centros, nos CEIs públicos que permitan atraer o alumnado. Si nas proximidades temos centros privados ou concertados, que eso podría entrar en ese debate, pero, bueno, non vou entrar, donde favorecen con servizos de alguna maneira, como expliquei na propia moción, e iso fai que o alumnado escolla e se vaya para ali e non se matricule nos nosos centros, non estamos facendo ben as cousas. Mire, falan de que, bueno, é que son tantas cuestións, pero, bueno, vou intentar, mire, Partido Galego, que se non había un euro para fútbol no 2015, mire, non, para clubs privados non,
Nós o diñeiro poríamos para as escolas deportivas públicas. Evidentemente, aí é onde hai que pôr o diñeiro. Ahora, se me fala de clubes privados, lógicamente, por aí sí que coincidiríamos. Unha cousa son as escolas deportivas e outra cousa é ofertar diñeiro para clubes privados. E a emenda pode facer a emenda que queira. Tamén vostede pode traer unha moción, se quere. E eu emendarei ou votaremos a favor ou en contra. Vostede pode facer o mesmo. A emenda pode facer as que queira. E eu estarei no meu lexítimo direito político de aceptarlle ou non. Respecto ao portavoz do PSOE, bueno, que se baixo o alumnado nos CEIs, que non depende do servizo. Seguramente non depende só do servizo, pero implica que efectivamente, se hai, o expliquei antes, se hai centros privados ou concertados que ofertan millores servizos complementarios, a xente pode escoller e marcharse. Fala de escola infantil, de que tamén quedan prazas. Bueno, eu creo que, con respecto á escola infantil, eu agora non teño aquí un censo de meniños e meniñas que nacen neste concello. Hai X anos nacían máis de 100. Hoxe non podo decir que nazcan unha cifra determinada, pero sí que un número o suficientemente moito maior das prazas que podemos ofertar públicas na escola infantil. Que pasa? Que as familias, como entenden que non vai haber prazo, non vai haber tal, o que fan é marcharse para outras escolas públicas de outros concellos. Eso é o que sucede. Non é que queden prazas libres porque non hai esa demanda. Demanda haina. Se vamos ao censo e miramos a cantidad de nenos e nenas que nacen cada ano, nacen moitos máis das plazas que damos en 0 a 1, de 1 a 2. Seguramente que moitos máis. Non teño a data aquí. Gratuito non. Bueno, nos entendemos que sí, gratuito sí, porque ao final eu creo que é unha cuestión que é unha solución pasando de 4, de 5 liberacións políticas a unha, aí vai haber un remanente importante en esa partida que por que non se poderá dedicar a este tipo de cuestións. Non é demagoxia, ni son titulares, ni son vídeos. Mire, evidentemente, nós, no noso traballo político, facemos notas de prensa, facemos vídeos, facemos o que consideramos para defender os nosos posicionamentos políticos. Eu creo que son, non lle ten por que parecer mal a ninguén. Non sei se ten algún problema con eso. Depois, ao respecto, é dicir, como vai quedar moito diñeiro, por que non se pode reubicar en isto se fixera falta na contratación de monitores? En que millor pode estar gastado? Ten que rematar, don Sergio. En que millor se iba a destinar aquel reparto, aquel terreos da R4 na casa, no cuartel da Guardia Civil que o BNG propuxo un centro público de día para este concello, que votaron en contra. E non teria moito máis sentido ofertarlle aos nosos maiores un servizo como centro de día. Non siga que leva medio minuto de máis. Leva medio minuto de máis, don Serafín. Ten a palabra don Ramón. Sí, para os que nos están vendo, o BNG non quería dar diñeiro para as escolas deportivas de fútbol. Teño dito que moitas veces a memoria fallalle bastante. Estaba co señor Firgue. Non? Volvemos sobre o tema. E sobre a moción, pois mire, non... A ver, é que normalmente vostedes non aceptan, non é porque está no seu dereito, non aceptar emendas, pero mire, vaise quedar solo. Entón, acepte algunha modificación, que todos estamos en querer mellorar ese servicio, pero a moción que trae vostede ben ve, vamos, non hai por onde collela. Pero bueno, si como a veces fai os partido que ten a bancada de enfrente, que o importante é salir mañana no xornal, pois mira, a ver se ten suerte o sacan, e mira, que ben quedou, que se gobernan vostedes vai a ver todo gratis. Moitas gracias. Grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. Sí, grazas. A ver, entendemos, bueno, non sei se entendín moi ben. Parece ser entonces que sai unha proposta definitiva para pasar de 60 a 80 plazas, que gustaríame que mo confirmara, e se vai a ser nos dous colexios e que espacios se vai a utilizar entonces para esas 80 plazas no Filomena Datos, se xa teñen previsto esa ubicación. Eu creo que, a ver, é un servicio difícil de manexar correctamente ou para gusto de todos, porque hai demanda, pero hai demanda a veces de peticións que cambian ao longo do curso. Entón, eu creo que podíamos facer de feito xa se mirara en educación a ver como se podría modificar estas
bases para intentar que quen necesitara o servicio realmente tivese ese servicio e o que non o necesita realmente pois saíra dese servicio. Refírome que cando se fai a inscripción para a solicitude de plazas que se realizará, supoño, que ahora a metade de xuño, como se fai todos os anos, hai xente que está traballando e o solicita, pero resulta que é un traballo temporal e aos cabo dos meses xa non está traballando, entonces non tería dereito a ese servicio, pero non o comunica ao Concello e sigue utilizando unha praza. Co que perxudica a outras persoas, ao mellor, pois que non están traballando no mes de setembro cando sabe o plazo e despois no mes de outubro si estarían traballando e si se necesitaría esa praza. Entonces creo que habría que mirar como se plasmaría eso nas bases para facer ese maior control das necesidades reales e xustas para as familias. E despois tamén hai outro apartado que quixera facer fincapé no que nos fixáramos no curso pasado, no artigo 6, donde indica que hai que acudir ao servicio por o menos 15 días lectivos nun prazo de 60 días lectivos. Era un prazo moi amplio. Isto facíase en base pensando a xente que traballa en turnos. Entonces, para que lle puidera cadrar ben e non perder dereitos a ese servicio. Pero creo que se pode mirar, por un lado, pois a xente que traballa a turnos e, por outro lado, por outra banda, pois a xente que non traballa a turnos e que ese período de tempo sexa máis curto para efectivamente dar de baixa a eses nenos e nenas que faltan moi habitualmente a este servicio e que están ocupando unha praza e non poden entrar xente que está en reserva. Grazas. Grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. Señor Sarín, es unha moción oportunista e demagoga. Vale, a mí non me molestan os vídeos que fagan vostedes, non me molestan para nada, pero é oportunismo puro e duro. O que fixo o Partido Popular é escoitar a AMPA, o colexio, e porse en contacto co grupo de goberno, e facer unha reunión donde dali saliron as 80 plazas e cambiar as bases. Cambiar as bases, dona Marga. Estou de acordo contigo, con vostede, porque realmente, a ver, hai puntos nesas bases que traen problemas á hora de conciliar. Entonces, o que fixemos foi escoitar e nós non vendemos en ningún lado, vale, esas reunións como nin os medios de comunicación, nin as redes, porque o que fixo o Partido Popular foi escoitar e arranxar un problema que había co grupo de goberno. O grupo de goberno escoitou as dúas partes. O Partido Popular estuvo ali porque se puxeron en contacto con nós, porque fixemos ese servizo no seu momento. E vostede o que é oportunismo puro e duro, é demagogo. Vamos a ver, se dous pais traballan, terán que pagar pois ese servicio con unha cantidad mínima, que tamén vai variar, despois o explicará o señor Morgade, pero vai variar para que se podan ampliar esas plazas. Entón, hai que arranxar, non hai que traer oportunismo ni demagoxia aquí o plenario. Hai que escoitar e vostede non o fai, así está soliño, porque a veces hai que escoitar o que ten al lado, vale? E digo yo con cariño. E nada, non teño nada máis que decir, que é responsable por o Partido Popular que isto sea sostible e que haxa unha responsabilidade e que o que pediron a AMPA e o colexio que ve tamén os problemas a diario que hai ca conciliación familiar, pois se plasmara e que o grupo de goberno collera todas as opinións e fixo o que tiña que facer. E nada máis. Oportunismo, señor Sarín. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro Morgade. Bueno, vamos a aclarar entonces un pouquiño estes puntos que parece que non están moi claros. Houve unhas reunións, como ben acaba de decir a voceira do Partido Popular, co AMPA e coas direccións dos centros, e nesas reunións chegouse ao acordo de incrementar o número de plazas de 60 a 80. No Ruxidoiro non hai ningún problema de espacio, no Filomena Dato sí que hai un problema de espacio, estáno solucionando. Ainda non me dixeron en que ubicación vai a estar, pero que o iban a solucionar.
modificaron as bases no sentido de facer máis flexibles a hora de poder excluir a nenos que non fagan uso do servicio habitualmente e pasouse de 15 días en 60, que era prácticamente imposible que ningún neno pudera ser excluído, e agora aquel neno que en 20 días lectivos falte 5, pois perderá a súa plaza. Tamén se incrementa o custo do servicio de 20 a 30 euros. E iso permítenos financiar 2 monitores máis para atender os 80 nenos dos bos días cole. Por a miña parte, pois, si queren algunha aclaración personalmente, ya fago, pero eu creo que está todo aclarado. Non será fin, ten vostede un minuto ahora. Un minuto, sí. Falan de falta de espacio no CEI Filomena Dato, que nos residuos non sería o problema. No CEI Filomena Dato hai unha escola de música en instalacións do propio centro que se pudera reubicar en un lugar correcto, sin cartor de ovos, algo que sea lexítimo e grande para este concello, algo digno, que non teña, xa digo, cartor de ovos e usar ese lugar como para o tema do servicio por día escola. 2, demagoxia. Non é unha demagoxia, portavoz do Partido Popular. Demagoxia ou non sabría decirlle a palabra, é vir vostedes aquí a pedir incremento nas indemnizacións para asistencia a plenos e comisións informativas, cando a xente non dá chegado a fin de mes, cando moitas familias non dan chegado. Eso non é demagogia, eso é jeta, eso é venir aquí a buscar as chapas. Outra cuestión, non é gratis, non, é buscar o diñeiro que quede, que vai a quedar moito diñeiro de 5 a 1 e usalo para ese fin e que quedara nunha partida creada no orzamento 2026, cando así se considere. E eu que me fago a pregunta é se deses 60 e 80 van a seguir quedando nenos fora no seu criterio, a nosa maneira de pensar. Pode ser que sí. E da maneira que propomos nós, non sería. Nada máis, grazas. Grazas a vostede. Mire, como ben lle dixo don Ramón Padrón, a filosofía do Bloque, desde logo, non é que sexa o servizo público gratuito e universal. Quen gana 5.000 euros resulta que lle damos o servizo gratuito, quen gana 6.000 tamén, e resulta que o que gana 1.000 tamén lle damos gratuito. Ese sí que teria dereito a que se fora gratuito. Pero un matrimonio, unha parella, ou unha persona individual que gana 4.000, 5.000 euros e ten un fillo, a vostede parecelle xusto que vai a que sexa gratis? Parecelle xusto. Eu creo que na filosofía do Bloque Nacionalista non está iso. Non está iso. Cando vostedes falan, e moitos máis, falamos de que os impostos deben ser progresivos e que as grandes fortunas paguen un 2% da súa facturación, que a paguen, iso é aplicable só para esas fortunas ou tamén é aplicable para as persoas que teñen a fortuna de poder ter bons traballos e ter uns salarios dignos? Eu creo que hai que ser xustos e coherentes, en primeiro lugar. Suscribimos, desde logo, a apreciación que fai don Ramón en relación a que nós queremos traer aquí nenos e nenas. Pero mire, vostede está facendo demagoxia tamén, don Serafín, desde o momento en que fala desde que centros privados prestan mellores servizos, e ao mellor gratuitamente. Claro, ao mellor venden os días escola como algo gratuito, pero seguramente que pasan todos os meses un recibiño por desgaste por uso por actividades e similares. Seguriño que sí. Entón será algo que valoren os pais e as nais no momento de pagalo e saberán o que van. Pero vostede debería recoñecer que iso é así nos centros privados, que non é nada gratis, que hai un recibiño que se paga. Entón non faga demagoxia con iso, porque sí que pagan. Porque sí que pagan. Así de claro que o digo. Estou falando eu. Están incluídos noutros servizos. Están incluídos no recibo. Que non veña detallado outra cuestión, pero está incluído no servizo. Mire, sabe perfectamente que teñen quedado prazas vacantes na escola infantil. Sabe perfectamente. E os veciños e veciñas saben que hai prazas. Non sei se se cubrirán todas este ano ou non se cubrirán. Non sabemos. Pero hai prazas e quedaron varios anos vacantes, libres. Centro de día, mire, vostede creo que ás veces non quere entender as cousas. Falouse, cando había outro goberno, coa Dirección Xeral de Servizos Sociais e con o Consorcio de Servizos Sociais. Sabe vostede quen paga os custos estruturais do centro de día? Sabe vostede? O sea, o persoal, a luz, o mantemento,
todo, excepto a obra que na que probablemente habría que participar, que na Diputación vanse a veces subvencións para centros de día, que ten levado incluso algunha subvención, algún concello do Bloque Nacionalista para un centro de día, cofinanciado entre Xunta, Deputación e Concello. Pero, ademais deso, a posteriori, quen paga todo o demais é o Concello. 200, 300.000. Estamos falando de cociñeiros, cociñeiras, enfermeros, enfermeras, monitores, monitoras, auxiliares, que máis? Mantemento. Entón, eu creo que vostedes fan unha demagoxia bastante fora de lugar, que a demagoxia sempre está fora de lugar, pero neste caso moito máis, cando non fan as contas. Cando non fan as contas, voten as contas dos custos. Vostedes non queren que se suban tributos, non queren que se suban as escolas deportivas, pero resulta que queren que haxa máis servizos. Me lo explica algún día, sentámonos vostede máis eu, cara a cara, e explícame, por favor, como se fai eso. Como se fai eso? Queremos que melloren os viais, queremos que melloren que haxa un centro de día, queremos que as escolas infantís sexan gratuitas, as escolas deportivas sexan gratuitas. A fábrica, a máquina de facer carto, non a temos, non a teño nin eu nin vostede, que tamén advirto aos veciños, cando voten, cando se digan estas frases demagóxicas, que llo expliquen, e que lle pregunten a ver de onde saen os cartiños. Dito eso, por certo, o custe, bueno, aclarar, o custe de pasar de 20 a 30 euros foi unha proposta dos pais e das nais, que non veñan despois dicindo que é unha imposición do Concello. Foi unha proposta, é así, dos pais e das nais. Non nos equivoquemos, Non nos equivoquemos. Por se acaso. Despois vimos que a demagoxia de que subiu o custe do servizo. Non. Foi proposta dos papás e das mamás. Votos a favor da moción. Abstencións? En contra? Grazas. Pasamos ao... Aquí está. Sí, é certo que hai unha moción do Bloque Nacionalista en relación a unha moción. Hai unha moción súa. Sí, tema que tiene que... Non, se queren, se mo piden, eu doulles o receso que queiran. Teño que pedir disculpas porque E hai que lela, é certo. non pode presentala en relación, se admiten a trámite e teñen a ver debate. Hai que votar a urxente. Si non, que quede para o próximo pleno. Que pasa? Non, vótase, decidan vostedes o que queren votar. Eu voto de favor, A ver, primeiro un receso. Pediuno a señora... Non o quere? Vale. A ver. Votamos a urxencia. Voten vostedes o que queiran. Cada un aquí, neste caso, pode votar libremente. Bueno, aquí do grupo de goberno, cada un que vote libremente tamén. Volve a explicar se quere, porque era fora de... O sentido de urxencia é que o que sucedeu o 18, que a flotilla Sumo Globan por parte do Estado sionista de Israel é unha cousa que é inasumible a nivel social e a nivel internacional e que dado a situación de crisis, de violencia e de guerras que se están dando a nivel do planeta, no mes de xullo poderíamos estar falando aquí dunha intervención armada non sei, en Cuba ou en calquer outro país, e, polo tanto, xa non tería sentido o que pasou ca flotilla que foi absolutamente secuestrada en aguas internacionais. Entón, por eso é o sentido da urxencia, e decir que non puiden, por diversas cuestións de índole laboral, registrala en prazo. Grazas. Grazas pola explicación. Agora, cada un que vote o que lle pareza, evidentemente. Explicamos por si queremos votar con urxencia ou non. Bueno, ele xa solicitou a urxencia, non hai ninguén máis que argumentar. Non sei se se debe argumentar o voto nun sentido ou noutro, non fai falta. Votos a favor da urxencia? 4, 6. En contra? 1, 2, 3, 4, 5. 3 e 3, 7. Non hai urxencia.
Abstención, perdón. Perdón. O sea que decae a ausencia, señor Serafín. 7 votos en contra. Sí, pode. Mire, acabo de ver en internet que el bloque nacionalista, el bloque nacionalista lo propuso el 19 de mayo. Es una moción tipo. Usted tuvo tiempo de traerla en tiempo y forma, ¿vale? Entonces, a ver, no es una moción de urgencia. Xa está. E agora vamos á dación de contas. Dación de contas, vamos a explicar varias cousas. Primeira, a semana que ven instalarase a silla para persoas con mobilidade reducida na piscina. Está xa o campamento multideporte para o plazo de inscripción, creo que é do 1 ao día 8, para nenos e nenas de 8 a 14 anos, que se realizará do 3 ao 28 de agosto, serán 20 euros por quenda e hai 80 prazas. Mañá, hoxe é día 1, non? O próximo día 3 hai unha actividade no Filomena Dato con relación ao Día da Bici. Estivemos hoxe o señor tenente alcalde máis eu no Centro de Saúde en relación a unha proposta que fixera o Partido Socialista no seu momento en relación a cursos, charlas e actividades relacionados con perspectiva de xénero, coa saúde e perspectiva de xénero. Non hai ningunha charla formativa e informativa no que é con perspectiva de xénero no Centro de Saúde. Hai outras actividades que se lle dixo que as puderan trasladar ao Concello para tamén xestionalas desde aquí. O próximo 20 de xuño hai unha actividade de paintball para nenos e nenas de máis de 12 anos, bueno, e adultos. Evidentemente que o paintball é así para a mocidade, exactamente. Tamén haberá, está prevista unha actividade desde mocidade de skate agresivo co Clube Roller Ourensán. O skate agresivo é unha forma de chamarlle. O día 6, ás 4 da tarde, comezará un evento, un campeonato de xadrez. Está garantido xa, porque nos corresponde, porque estamos na lista de espera, o tractor desbrozador neste ano. Da Diputación, exactamente. A previsión da pista informo sobre os fondos Next Generation. A previsión de entrega do proxecto da pista coberta da Solaina é o 30 de outubro. A previsión do proxecto da senda peonil é este mes. O proxecto da senda peonil é este mes. A previsión do elevador é para o 15 de decembro. Entrega do proxecto. Insisto, xa o dixen antes, entrega do proxecto. Eu ahora mesmo creo que, se non me equivoco, non teño nada máis. Se o tenente alcalde e o señor concelleiro de Cultura e Educación quere dicir algo. Eu iba a facer unha proposta, porque, a ver, sinceramente, non trouxen o listado que traía para comentar, entón, se queren, eu paso todos os grupos políticos mañá, se quere incluílo na acta da sesión plenaria, pois pido disculpa por non traerlo aquí, pero si hai un cuestión. Solamente agora por lembrar o da piscina, que tamén se vai a cambiar unha das bombas que daba problema o ano pasado. E o resto, pois paso os mañá aos grupos políticos por todo o que teña que ver cas miñas áreas. Pois pasamos a rogos e preguntas. Empezamos por rogos, por decir algo. Venga. Ben, 3 rogos, simplemente. O da reunión esa que se falou antes coas asociacións de veciños para explicar todos estes temas, como se falou no tema da moción, cos presidentes ou representantes. Outro, que se siga insistindo ao Concello de Ourense que poñan óptimas condicións o acceso dende Vistahermosa ao límite do noso concello, porque agora aparte xa hai buracos importantes, unha zanxa que fixeron a fibra, ou non sei que fixeron, que tamén xa volve a estar outra vez. Aquela beirarrúa, o tema das acacias, como sempre, a ver, aquela cuneta, a ver se por fin lle dan pa diante. E outro, pois, que xa ven a data na que estamos, tanto o Concello como a Deputación hai viais e beirarrúas que teñen que ter limpas, porque hai unhas ervas que nacen que son así de altas, a xente camiña pois hoxe maiormente en pantalón cortos, esas beirarrúas, polo menos as beirarrúas por a que transita moita xente que vai a coller autobuses, pois que estén
miradas con máis tempo. A parte do que as limpezas xa que se fan nos povos xa de xeito xa xeral. Entonces, pois nada, que durante este mes pois hai que reforzar o servicio na medida das posibilidades do Concello para que xa saben que a xente din que os obrigan eles a limpar e o Concello, pois, entendido. Nada máis, moitas gracias. Eu traigo un rogo que registrarei mañá e que, bueno, é unha solicitude, pero, bueno, é un rogo, finalmente. Ven a decir que, bueno, no regato nos Muiños, traigo unha foto aquí tamén, na parte inferior do Parque da Roda, aproximadamente 50 metros por riba do Muiño, en Vilescus existen varios samieiros secos, algúns deles xa se atopan caídos á beira do río e outros presentan risco de caída inminente. Entón, solicitar que o Concello inicie a maior diligencia posible os trámites e actuacións precisas para a retirada destes samieiros co fin de garantir a seguridade das persoas usuarias da zona, facilitar o tránsito pola beira do río e pola zona verde e evitar posibles contingencias ou danos non desexados. Nada máis, gracias. Grazas co Partido Socialista. Rogos, falamos de rogos agora. Sí, eu quería facer un rogo solamente se é posible, por si me contestará, porque dixo o señor Morgade que contestaría calquera dúbida referente á última moción. O servicio eventual de Bos Días Cole, que modificacións sufre en canto a precio ou en canto a xestión do servicio? O eventual, dentro de tal, hai algunha modificación de precio? Hai algunha modificación para acceder a il? Os eventuales non se modifican, siguen como están. Si, eu. Un dos rogos, vostede no anterior plenario díxome que non había ningún procedemento aberto sobre vending e que fora eu falar ca secretaria. Mire, eu non lle vou facer o seu traballo, pero tampouco dude do meu. O procedemento está aberto, con todo menos o informe económico. Isto xa podía estar resolto antes das obras do polideportivo, porque isto xa se falara en xunta de goberno, acordárase que só se instalarían no polideportivo e na Casa da Mocidade. Foi cando se empezou co procedemento. Pero claro, parouse porque o señor Morgade enterouse que no CEF estaba na mesma situación, claramente irregular. E aquí está o procedemento completo, análisis de rentabilidade das máquinas de vending desde o 28/5/2025. Si quere, doulle o número de expediente, pero non dúbide de que non había ningún procedemento aberto. Mire, o ano pasado, cando se celebrou o evento da Cavernícola, cal foi a súa actitud e duda do meu compromiso? Que non houbera comida pos voluntarios, verdad? Que tivo vostede este ano, aparte dos corredores? Nada, señor alcalde. Unha patata pinchada nun pau. Iso é a súa gestión nefasta. Hai un refrán que o simboliza moito con vostede, que di que fai o que eu digo, pero non fagas o que eu fago. Isto que lle pasa a vostede? E aí, ese día estaba presente... Pero, que me quere rogar? Que me quere pedir aí? Porque os rogos son peticións ao Concello. Sí. Dígame que é o que me quere pedir. Rogolle que me conteste onde fixo vostede a comida dos voluntarios. Non lle vou entrar na súa dinámica. Vale. Pois o ano pasado estaba presente o señor Daniel Rey e que pediu desculpas despois. Como vostede sabe, contra finales de 2025 houbo que elaborar un plan estratégico financiero económico. Que dixo vostede?
que non se podía gastar, palabra moi utilizada por parte súa. Fixo que estas concelleiras na Navidad recortaran gasto e sabe perfectamente que esta servidora levou a cabo, a sabiendas de que vostede dixo claramente que as cestas que lle daría vostede aos policías as pagaría do seu bolsillo. Que las pagou, señor alcalde. O concello de recortar era só para as concelleiras. Rogo, sí, e o rogo é que non se ría das concelleiras, porque dixo claramente que ellas que as pagaría do seu bolsillo. E non as pagou, porque as pagou foi o concello. Claro. Pois, non, pero que quede en evidencia e claro de que foi así. Vale? E nada máis. Mire, a iso vou contestar. Vostede é unha mentirosa. Así yo digo, de claro. Mire, as cestas de Navidad de Policía Local e de Protección Civil, desde que son eu alcalde, sempre foron pagadas polo Concello con protocolo. Así de claro yo digo, sempre. Pero este ano non. Sí, este ano foron, díxenlle por protocolo desde o Concello, é o que acabo de decir. A ver, se me escuta. Digo que se pagaron este ano por protocolo desde o Concello, como todos os anos. Así de claro. Non me invente cousas como están inventando sistemáticamente. Vale, en relación a outras cuestións que vostede expresa aí, non lle vou entrar na súa dinámica de difamación. Non lle vou entrar nesa dinámica, porque para eso xa están vostedes. Eu non minto. Alguna pregunta máis? Sí, por favor, Rogos, a pregunta. Primeiro Rogos, acabaron os Rogos? Sí. Partido Popular, Rogos. Non teñen tampouco ningún. Vale, pois pasamos a preguntas. Don Ramón. Non. Bueno, xa Benegar tampouco, o Partido Socialista xa saben as preguntas como as hai que facer, é igual que todos, por certo, non só o Partido Socialista, como se falou. As preguntas que, para responder as que presentou o Partido Popular, presentaron vostedes dúas preguntas, bueno, dous tipos de preguntas, por decirlo así. A primeira, fai referencia a cales son os trámites realizados polo Grupo de Goberno para a construción dunha rotonda no cruce da travesía do Roxidero coas estradas ou 160 ou 518 en que data se realizaron imos, cal a situación actual, e depois fala das xestións que se fixeron coa Xunta de Galicia. Mire, a primeira xestión que fixen eu foi o 27 de xaneiro do 2026 mediante a presentación dun rogo na Diputación, no pleno da Diputación. Despois, en varias reunións que houve co señor presidente, ou no momento en que eu accedín a él, por exemplo, a salida dun pleno, preguntouse, e finalmente, que está en estudio, e finalmente, desde o Servicio de Infraestructuras contestas o seguinte: en resposta á súa solicitude en relación coa análise da viabilidade dunha rotonda no punto kilométrico da estrada 0,0+000 da estrada provincial OU 518 rogada ao pleno da Deputación o 30 de xaneiro de 2026 e reiterada ante a área de infraestructuras o 18 de marzo de 2026, cúmpreme, o sea que xa o 18 de marzo reiterei esta petición. Cúmpreme informarlle do seguinte: o devandito estudo forma parte das actuacións planificadas polo negociado de topografía e delineación. Con todo, neste momento, o persoal deste negociado está a desenvolver os proxectos que contan con financiamento na anualidade en curso, polo que estes teñen prioridade de execución. Unha vez rematadas estas actuacións de carácter urxente, procederase a cometer aquelas outras que, estando pendentes, non revisten a mesma urxencia entre as que se inclúe o estudio para a implantación da rotonda solicitada. Teñen outra pregunta que lle contestará o señor Daniel Rey. Non, bueno, a segunda é a de que nos vemos. Esta. As beirarrúas que unen as localidades de Valenza co Pobo de Ordás. Bueno, básicamente, isto se está planificando dentro das actuacións que se fan con carácter con persoal propio do Concello. Primeiro, vaise facer pois a limpeza, como se fai todos os anos co tractor, e despois, unha vez que este limpo, pois tomanse as medidas por parte dos técnicos desta casa, que, por certo, bueno, aproveito para dicirles que estamos traballando na adquisición dun programa tipo AutoCAD máis económico, porque o AutoCAD para facer ese tipo de proxectos. Agora que temos a plantilla de urbanismo completa. Entendo que ao longo deste ano pois podremos pois ter ese proxecto e buscar a financiación concreta para eso. Grazas. Algunha cuestión máis? Pregunta? Dando o tema das beirarrúas, na pregunta cuarta que presentamos,
Insisto, o Goberno deputou a Xunta de Galicia para este tema tamén. Era unha das propostas que se trasladou en febrero na moción do Partido Popular que presentamos e que salió aprobado. Non teño coñecemento que se haxe trasladado. Algunha cuestión máis? Nieves. E a mí surxiu agora unha dúda por o que comentou o señor alcalde das cousas que se están previstas para o mes de xunio. E a miña pregunta é a seguinte: este ano non se fai o acto ise que se facía de emergencias? Que se levaban os nenos a ver... Non, Este ano non se fai? nin está previsto, nin teño interese. Todos os anos se facía no mes de xunio, case a finales de curso, pois Non, segundo. non hai Vale. interese ningún por parte deste grupo de goberno. Vale, perfecto, gracias. Algunha pregunta máis por parte do Partido Popular, que son os últimos en intervir? Ou rogo, non? Nada. Pois levantamos a sesión. Perdón, pois veña, adiante. Bueno, fago así en boche e doulle o documento á señora secretaria. O Concello de Barbadás vai solicitar a subvención para sufragar gastos derivados das colonias felinas convocadas polo Estado e se non é así, rogamos que se solicite tendo en conta que remata o prazo en breve. A pregunta, non me contesta ahora. Claro que vamos solicitar. Sí, se está preparando a documentación. Vale. En que punto se atopa a retirada de residuos perigosos no Mundideo? Pois falamos con unha empresa, concretamente, bueno, non vou dicir o nombre da empresa, evidentemente, pero vaise facer en cuanto esa empresa teña disponibilidade, porque é un xestor autorizado e son residuos, como ben vostede dixo, complicados. Non é coller e ir ali cun camioncete. En que situación se atopa a licitación do servicio de cafetería e mantemento da zona verde do Parque dos Patos e cal é a previsión de apertura da instalación? Pois que me confirma a secretaria, pero creo que vai mañá a Xunta de Goberno. Bueno, esta semana están utilizando os pliegos e a tesorería está facendo o documento de liquidación e pois o que duren os plazos. Xa, pero cal é a previsión de apertura da instalación? Terá unha previsión política? A previsión política... Os prazos administrativos xa os coñecemos todos. Pois dentro dos plazos administrativos, tal cual. Si aprobamos os pregos esta semana, sacar a concurso e o que duren eses plazos. A idea sería dentro deste mes. En que punto se atopa a execución do proxecto de aseguramento do muro do Parque da Liberdade? Pois foi deserto o concurso e estamos ahora mesmo inmersos no proceso negociado sin publicidade. En que situación administrativa se atopa a licenza para habilitar o cuartel da Guardia Civil en Barbadás concedida hai meses? Non hai ninguna licenza, señora Boceiro, non hai ninguna licenza. Aquí o que hai é un documento que ten que presentar a empresa promotora da urbanización da área de reparto. Creo que é outra cousa, da Guardia Civil. No, está falando da... No, nós falamos da licencia en que situación administrativa se atopa a licenza urbanística concedida no seu día. Pois presente por escrito, que xa se lle contestamento. Non teño tanta información. Claro. Data prevista da adxudicación do bar das piscinas. Antes a señora Victoria ríase ou queixábase porque me ría eu. E agora ríense todos vostedes. A mí faime gracia, francamente, que lles dé a risa cando antes fan un comentario nese sentido. A pregunta é a que é, eu informaba do que sei, e cando teña a pregunta, contestaráselle pacientemente e coherentemente. Non sei a que veñen as risas. Data prevista da adxudicación do bar das piscinas. O bar da piscina non se vai abrir. Vais a votar por outra opción. Pódenos dicir a opción, cual é? En cuanto rematemos de encaixar esa opción, sí. Secreto todavía. Sí. Moitas grazas. Eu si teño preguntas. Existe algún tipo de programación para o vindeiro Día do Orgullo LGTBI? Ou pasará sen pena sin gloria como o Día das Letras Galegas? Moitas veciñas e veciños demandaron algún tipo de recoñecemento a Begoña Caamaño porque non se aproveitou o acto celebrado o propio Día das Letras Galegas a Cavernícola Kids para homenaxeala, por en valor a nosa cultura e promover o uso da lingua entre os máis pequenos. Nin a speaker falou en galego, a animación musical integramente en castelán, na playlist nin unha soa canción en galego. Se ve que o Concelleiro de Deportes e de Cultura non foron quen de coordinarse para facer política real de promoción, dinamización e defensa da nosa lingua.
Vale. Outra pregunta. Xa está fixada a data para a celebración do cuarto paseo literario Carmen Martín Gaite? Sabemos que a data está condicionada non á axenda de David González Couso, senón á instalación dos pósters de sinalización. En que estado de execución se atopa? Despois dun mes, xa atoparon o lugar acaído para eles? Están marcados os puntos onde van ser instalados e sinto dicirlle que houve que leválos de volta a donde os elaboraron para que os poñan acaídos e se poidan poñer onde os hai que instalar. Estarán esta semana probablemente de volta aos postes e en cuanto estén, irá a Brigada de Obras a instalalo. A data do paseo literario é o 27 de junio. E non se preocupe que para aquela data vai estar todo rematado. Moitas grazas. E dito eso, vou dicir, será o Concello que decide a data. No Digo estou preguntando si Digo xa eu. se sabe, Non, si xa se sabe para organizarnos, porque pero casi nos pillan de... Falou vostede incluso de que... Ya está iba en fixada a función, data perdón, para a estou falando celebración. agora. Repito a pregunta, porque igual Repita, entendeu ben. repita. Está fixada xa a data para a celebración do cuarto paseo literario Carmen Martín Gaite? E seguiu. Sabemos que a data está condicionada á instalación dos postes seguiu. de sinalización. En que estado de execución se atopa? Despois dun mes xa atoparon o lugar acaído para E eles. dixo tamén... E acabei. Pois Fin. explícolle por se acaso omite algo que non o sei, que Non, quedará aí grabado, aquí por se acaso omite. non, paso por Dígolle que as papel. datas marcas o Concello, non as marca o persoal alleo ao Concello, por Vale. se acaso ten esa dúbida. Vale, porque os asistentes queren saber de outros anos, queren saber cando vai a Dalle moi ser. próximo a Vale. esa data que se celebrou outros anos. Por que este ano non se lle deu a visibilidade que merecen as actividades de Lecer? Non se avisou do prazo da solicitude nin ás asociacións veciñais, nin aos monitores e profesores que imparten as distintas actividades, e moito menos aos usuarios que disfrutaron desta actividade ao longo deste curso escolar. Este tipo de actividades son as que lle dan verdadeiro sentido aos locais sociais do noso concello e as que contribúen á participación veciñal fomentando a convivencia. Se por parte do grupo de goberno non se traballa neste obxectivo, dando publicidade nas redes sociais, facendo cartelería, etc., os locais sociais permanecerán pechados por falta de actividades, xa que as bases establecen un mínimo de asistencia. Agora vai. Poñelo nun rogo, pero eso é unha pregunta, non unha moción. Directivas das diferentes asociacións veciñais solicitáronme dita información e queixáronse do silencio por parte do grupo de goberno. Non hai comunicación constante e fluida. Se as actividades de Lecer recibiron un trato injusto, o que aconteceu coa aula de teatro é gravísimo. Fago a pregunta, vostedes saben que é isto? Non lle sona, verdade? Sí. Sí? Sí. Sabían que é isto? Mire, volvolle a repetir, isto non é... mire, voulle cortar a palabra se sigue por esa liña. Volvolle a repetir. O que ten que facer é a pregunta. A pregunta, pero non unha exposición tan longa como unha moción. Despois dun ano de traballo por parte dos tres grupos, infantil, juvenil e adultos, despois de que a profesora deseñara a cartelería para publicar e pôr en valor o traballo e a evolución dos nosos actores e actrices de teatro aficionado, ningunha publicación a respecto nas redes sociais do Concello, nin na páxina web, nin Facebook, nin Instagram. A nada máis absoluta. Agar no Facebook da Casa de Cultura 6 horas antes da representación porque chamou a profesora de teatro para queixarse. Quero trasladar o malestar de todo o alumnado do teatro e das familias. Volvolle a repetir o que lle estou dicindo, faga a pregunta. Vou alí. Todo este despropósito pretendía que non houbera teatro para o curso 26-27 como creen os usuarios da actividade ou foi froito da tráxica casualidade? Porque non sabían nada e aviseinos eu o 28 de maio cando o prazo finalizaba o 29. Moitas grazas. Mire, primeira cuestión. As actividades de Lecer presentáronse e publicáronse en todas as redes sociais do Concello. Se vostede non a viu, outra cuestión. É máis, eu facilitei no polideportivo un documento que me pedían dese polideportivo porque necesitaban, alguén non o encontraba. Pero eu mesmo os facilitei para o polideportivo. Vostede creo que cree, ten o seu dereito, está no seu dereito a creer o que quere creer, pero eu tamén sei o que fago, e os compañeros tamén saben o que fagan, e por moito que lle dé a cabeza, dá igual. E o que lle vou a pedir é, por favor, que cando faga unha pregunta, que se cinga a pregunta, non faga unha exposición cual ruego, porque entón non é, cual moción, faga a pregunta, pregunte, por que non se publicou isto, cando se tiña que publicar, porque iso é que é unha pregunta. Podolle preguntar á señora secretaria cantos caracteres, que número de caracteres ten que ter a pregunta? Non sexa demagoga. Grazas. Rogo e rogo, e pregunta e pregunta. Unha pregunta ten signo de interrogación. En castelán ao principio e ao final. En galego ao final. En galego ao final. Entón que o saiba. Unha pregunta pode ter un párrafo,
3 liñas, 4 liñas, non máis, por favor. Creo que é de sentido común. Queda levantada a sesión. Chao, hasta mañá.